Somos Dani Cabo e Eros López. e isto é Non vale furar. Moi boa xente, que tal, como estades? Un día máis aquí, Eros López, que tal? Que tal, como estamos? Pois todo ben por aquí. Sí. Nunha bonita mañá chuviosa. Que che pasou? Que che pasou? Podes contar, podes contar. Cousas. Te eches un percance, Un pequeno percance, pero estamos aquí enteros. E o coche tamén. Bueno, hoxe eu estou moi emocionado, Eros, porque A verdade é que sí, temos un invitado, diría, calificaría de espectacular. Por riba de top. Sí, sí, de verdade que me fai moita ilusión esta entrevista. Hai que darlle as grazas ao invitado que veu dende Redondela. Pero hoxe temos con nós a unha das maiores perlas que saíron da canteira do Celta nos anos 90. Efectivamente, campeón do mundo sub-20 E máximo goleador, É máximo goleador dun mundial sub-20 e logo que fixo unha gran carreira e recordado como unha lenda en Ipswich, por exemplo. Por exemplo, hoxe está con nós Pablo González Couñago. Benvido a Non Vale Furar, Pablo, grazas por estar aquí. Grazas a vos. A verdad que un placer estar aquí. Unha boa viaxe dende Redondela, Sí, a verdad que, bueno, liámoste. Me liastes un pouco. Bueno. Deixeime liar, xa me dixo a muller, vas a Santiago con unha entrevista. Carallo. Sorpresa. Sabes, pois A verdad que sí. Pois como vai ser unha charla bastante longa, imos empezar xa de xa. Polo inicio sempre empezamos nós e queremos saber como empezaches ti a xogar ao fútbol. Imaginamos que como todos os nenos na rúa, pero non sei, contanos ti un pouquiño. Sí, pues bueno, o primeiro recordo está claro que é sempre na calle, sen coches, por desgracia agora xa non se pode. E sí, foi un pouco o primeiro recordo que teño o equipo do colexio, que era o colexio de Rondela, unha camiseta creo que era verde, co escudo do colexio aí ben no peito, e adestraos por un profesor que teño a sorte ainda de mirar por o pobo e, bueno, sempre recordamos vos momentos e, bueno, sempre conta a anécdota de que ao pouco de estar no equipo do colexio veu Manolo de Casapaco e roubou o xogador promesa do colexio, non? Sí. E a verdade que, bueno, dai pasei ao equipo de Casapaco. Falas de Manolo, bueno, aí xogabas cos teus colegas, con Plati e compañía, non? Correcto. Que foi Manolo para ti? Porque vimos por aí, así, que a xente, bueno, falaba do que vías ti en Manolo, non sei que significou para ti. Sí, home, Manolo eu creo que non só para min, sino para toda a xente da aldea, non? Foi un referente deportivo, foi, bueno, unha persoa que eu creo que despois de máis de 40 anos, 50 anos dedicándose ao fútbol base, sigue aí, non? Porque sigue enganchado co equipo de Casapaco. E a min naquela época pues era unha persoa que traballaba no restaurante da súa familia e aparte pues tiña seu hobby pues nos rapaces e no equipo de Casapaco que fundou, creo que, bueno, pues fai pouco fixo 40 anos, non? Creo recordar, non? Pode ser. Como se ven en Casapaco? Ahora xa non existe, pero sí que se comía moi ben, comíase moi ben, era a súa nai que era a cociñeira e cociñaba que de luxo, non? O nome Casapaco xa é sinónimo de que comes ben. Sí. E xa marcabas un montón de goles, non, Pablo? Pois sí, a verdad que penso que por o que me decían que abusaba un pouco de físico, non? Era bastante alto, despois quedei un pouco, non seguín crecendo, pero sí que con 10, 11, 12 anos estaba bastante desarrollado, era moi forte, moi convencido de miñas capacidades, as poucas que tiña, e a verdade que sí que marcaba moitos goles, e recordo empezar a ir coa selección de Vigo naquel momento que era 12 anos, e xa, pues, bueno, seguir marcando goles. En esa época veu o Celta a ficharme, meu pai había fallecido, en aquel momento para min era impensable ir a Madroa, inda que só foran 15 minutos, pois non tiña forma de chegar, era feliz en Casapaco e foi como, bueno, se me queren agora xa me querrán máis adiante. Seguín xogando en Casapaco hasta os 15 anos. Seguín na selección. Cadete de último. Sí. E aí foi cando... Chegou Celta. Foi un pouco curioso, non? Porque ao final sigue xogando en Casapaco, campos de terra, xogaba fútbol sala, era fútbol sala os sábados, fútbol o domingo,
e chega ese último ano de cadete, eu sigo xogando en Casapaco porque era a última categoría que tiñan. En xaneiro me ven o Celta, oye, que vamos ir ao Campeonato de España, tes que virte pa aquí, porque senón non podes seguir crecendo, tal, e foi a forma de que dixen, bueno, pois hai que ir. Fun 5 meses ao cadete do Celta. Porque chegas ao cadete e xa das o salto a División de Honra. Sí, bueno, o tema chego ao cadete, sí? 5 meses no cadete. En eses 5 meses que estou no cadete, a verdad que sigo metendo goles como cando estaba en Casapaco, sigo sentindo como que sin parecer un pouco aquí e tal, e digo, isto sigue sendo igual de fácil no Casapaco como no Celta. Acabo a tempada xogando co División de Honor. Aí era máis complicado, Pablo. Pois salí media hora e o primeiro partido meto gol. Tiñas cousiñas, Tiña cousas, sí. A verdad que olfato goleador. Era goleador, era aquel muro hai que botar abaixo. Eu iba e eu intentaba botar abaixo. O goleo que se paga. Sí, cos anos era inconscientemente, pasei de estar nun campo de terra con 14-15 anos aos 6 meses na pretemporada con Aimar no Celta. No Celta? No Celta. E lesionome en Ferrol xogando un amistoso contra o Ferrol. Ostra. E eu viña de campos de terra. Con 16 aniños, 16 anos, estamos falando? Sí, 16, primer ano de juvenil. E aí xa ibas a adestrar co Celta, que eso... Foi xaneiro, me vou ao Celta, sí. 5 ou 6 meses, moitos goles, co cadete, co División de Honra, pretemporada, División de Honor, con Núñez, meto goles División de Honor, Celta B, sigo metendo goles, isto todo na pretemporada. E Aimar lévame a entrenar co primer equipo e a xogar a Ferrol co primer equipo. Lesionome a rodilla, teño un esguince de rodilla, teño que parar, non paro no partido, aguanto xogando cunha lesión que a verdad que me tiña que haber sacado do campo, e aguanto aí medio coseando, aguanto esos 20 minutos que había entrado. Recupérome, non sei se foron 4, 5, 6 semanas, que era un esguince de rodilla. Empeza a xogar co División de Honra. A verdad que vai moi ben a cousa. Debuto en terceira, meto gol no debut. Pero ti metías en todos os debuts, man. Metín, foi curioso porque tanto en todos os debuts metín de cadete, juvenil, Celta B, primer equipo, non no amistoso, pero no primer equipo que xogo o debut tamén marco. E como era? Claro, ser consciente de que... Non era consciente. Non era consciente. Medio... Non era consciente. En 6 meses de campos de terra de Reboreda con Casapaco a estar con Aimar, coa bufanda, xogando non era consciente de nada. E o ano ese que maté co equipo xornada 11-12 e xa había debutado nun partido co Gran Peña. Maté co equipo e súbeme definitivamente pa o terceira. Eso non se ve, e que ademais iso hoxe en día podería ser relativamente normal, pero naquel momento non había futbolistas tan novos xogando a tan alto nivel. O sea, aí o Celta valorábate, este tío é un crack, non? Maté valorábame un montón. Maté, a verdad que sí que, bueno, demostrou que me colleu, me subiu ao filial, quedábase comigo a mellorar aspectos técnicos e tácticos meus. Ele era porteiro. Era porteiro, pero era moi bo adestrador. O que pasa é que eu penso que habría que preguntarlle a él. Sí? Podría daros unha boa entrevista tamén. Sí, sen dúbida. Personaje, non, Maté? Un gran personaje, é unha gran persona e un gran entrenador que eu creo que o fútbol o queimou e ao final, bueno, pode ser. Pero era moi bo entrenador. O ano ese do terceira fai un ano espectacular e a min axuda moi montón. O equipo ascende, ao ano seguinte xogamos en segunda B e creo que, bueno, descendemos, pero o equipo xogaba moi ben e era un equipo moi xoven. E eu penso que aí el xa deixa o Celta, non sei, habría que preguntarlo a él ou habría que tirar de hemeroteca, pero creo que el xa deixa un pouco o Celta e creo que non sei ao equipo que vai, non sei se ao Bouzas ou non sei seguro, pero sí que eu, para min foi unha das
persoas máis importantes dentro de meus inicios, non? Como Manolo de Casapaco, pois Mate, non? Sí, señor. Personas clave, non? Na túa carreira. Sí, Daquel sí, rapaz melenudo que marcaba señor. goles. Sí, sí. E que non era consciente de nada. Fuá. Claro, aí non pensabas vou chegar ao fútbol profesional e vou... Iso pensaba con 10 anos, como que rapaz que dice quero ser futbolista profesional, no, pero tes que pensar, tes que estudiar, tes que tal, sí, pero eu vou ser... a ver esa obsesión entre comillas e as condiciones que eu tiña, pois leváronme a conseguilo casi sin darme conta, porque sin darme conta. E se non fora futbolista, árbitro ou o que decía, eu o adestrador, profesor físico, miña nai me decía, pero mira que país hai que estudiar, eu, pois eu estudiar, non, bueno, pois árbitro, tamén hai que estudiar, eu tamén para, joder, pois non o sei. Pois bueno, entonces tendría que ser futbolista que non hai que estudiar tanto. É que eses pasos acelerados, non, na canteira chegan ao seu culmen en novembro do 96. Debut en Copa co primeiro equipo do Celta contra o Racing de Ferrol e marcas gol, como dixemos antes. Sí, recordo que creo que entro no descanso. Ti e Mostoboi. Entramos os dous. No descanso. Os dous cracks, Madre mía, Mostoboi. Mirábalo ao lado no momento de entrar e Ni decías, sabía que estaba Mostoboi ao meu lado. Pues, fíxate, ahora é a primeira cousa que me acabo de enterar que estaba Mostoboi. Sabía, teño recordo de Eusebio, que sí que era un xogadorazo, que o típico que nunca te imaginas, xogador do Barça que chega ao Celta e, bueno, campeón de Europa, selección española. Dices ti, bueno, era dos malos do Barça, e cando miras a adestrar dices ti, wow, por iso este xogador estaba no Barça. Outro nivel de xogador. Sí que recordo, bueno, pues entrar, íbamos perdendo e meto o gol do empate. 1-1 quedastes. E debutas con Castro Santos, mítico. Que che dixo el? Ti esperabas debutar ou como foi? Ti só tiñas 17 aniños. Eu recordo que ese ano, pois como estaba facendo moi ben co filial, que estábamos ese ano en segunda B, pois sí que iba a adestrar xa da época da Aimar. Eu recordo unha conversación co Aimar que me dixera, si todo vai ben, este ano vou te facer debutar e tal. Por desgracia, ao pouco creo que o votaran. Chega Castro Santos. Chega Castro Santos, en esa copa... eu iba a adestrar co primeiro equipo creo que 2 veces a semana, e despois sempre baixaba a xogar co filial. Eu recordo que ese partido, despois de meter o gol e despois de facelo ben, deixei de ir a entrenar co primeiro equipo. Algún motivo, explicación? Foi un regaliño que che deu aí, un agasallo? Non sei, a verdade que foi un pouco sorprendente, non? Porque cando estás indo habitualmente e deixas de ir, pues, que pasa? Que eu en aquel momento era modo automático, inconsciente total, e, bueno, pues seguimos e seguimos. A marcar goles. Bueno, o equipo descendeu, eu non sei os números, pero sei que xogara moito, metera goles, seguía indo coa selección sub-17, sub-18, bueno, eu tiña contrato, eu recordo haber firmado con meu tío daquela que firmamos un contrato en teoría 3 anos juvenil, e entonces, bueno, entramos no último ano de juvenil, sei que hai moitos equipos que queren ficharme, teño unha proposta moi boa do Atlético de Madrid. Do Atlético de Madrid, Opa. Bo equipo ese. Era bo equipo. Estaba... Como che gustaría, Estaba no filial en ese momento. O filial estaba en segunda división. Correcto. Era como, bueno, para vir a segunda, tal. Pero, bueno, o Celta dixo no, é xogador noso e se queda aquí. E para min foi, bueno, parte do fútbol é o normal. Fixéronme xogar en terceira división, que hoxe en día, claro, un xogador que vende xogar 30 e pico partidos en segunda B, que é como que xa está un pouco para outro paso, metelo nunha categoría inferior non tiña moito sentido. Pero bueno, en aquela época a desinformación, o ser un rapaz, o non ter... Eu daquela non tiña xente en aquel momento, era un pouco meu tío que me axudaba, a familia, e era como, bueno, estou no Celta, estou ben. Fixéronme xogar en terceira. Seguía indo a selección sub-18 española, non teño os números, pero creo que tantos goles como partidos xogados en terceira aquel ano. Me cago en 10. Pues non a terceira. En terceira é moi difícil, Eu era juvenil, sí. Pero claro, non me deixaron sair, tuven que quedarme e estar aí, iba a adestrar co primeiro equipo, que daquela creo que xa estaba a Irureta. Sí? E tes algunha anécdota así, algo que recordes de adestrar co primeiro equipo, algunha historieta así divertida ou non sei, cales foron as túas primeiras impresións? Chegaches ali,
falabas de Eusebio que che sorprendeu, pero Sí, Eusebio- Mostoboi que era noviño tamén daquelas, non? Sí, a ver, eu era incluso anterior a Mostoboi cando Claro. era os inicios de Mostoboi bueno, recordo unha anécdota divertida con Verges estar facendo a típica posesión de 2 toques Verges darlle 3 toques 3 toques, deulle 3 toques e tal pero ti juvenil, que estás protestando? Eu me saía inconscientemente, sabes? Non era consciente de decir, hostia, este é un veterano que fagou dicindolle que deu 3 toques cando eran 2 toques. Eran outros tempos para eso, Pero a mí me saía sin pensarlo. Entonces, bueno, sí, o que juvenil, pero ti deches 3 toques eran 2. Entonces, claro, había xente que lle facía gracia e había xente que te daba paus. Claro. Entonces, bueno, Eso curtíate tamén. Sí, bueno, eu asumía que si tiña que levar patadas as levaba e era parte do xogo. Sí. E que pasou na tempada 97-98? Pois chega o turno de ir a Soria, terra de moito frío. Segunda división. Segunda Sí. división, esa cesión, como foi esa... Como tomaches esa decisión? Ben, primeiro, bueno, chega unha época que eu estaba coa selección sub-18, xa tiña máis repercusión, xa empezaba a ver máis os axentes no mundo do fútbol, xa claro, estabas na selección sub-18, habías debutado xa co Celta, xa había certo interés, non? Recordo que eu aí acababa contrato co Celta, pensaba eu que acababa contrato, porque eu había firmado os 3 anos de juvenil, Sí. cando chego a renovar o contrato ou a falar co Celta para, bueno, que no, ti xa tes 3 anos máis de contrato. Eu, como? Se eu firmara 3 anos, e digo, no, mira, colle aí o papel, vai a cláusula tal, Bah, o 3 más Celta activa... Bueno, entón, meu tío daquela, que era unha persoa normal, cun traballo normal, pues sentiuse moi engañado. Eu, que era un chaval que estaba no Celta onde eu quería estar, pues para min non era maior problema, pero sí que realmente vin como que xa a primeira colleja de decir Este é o fútbol, chaval. engañaron, pues foi aí en ese momento que eu xa tiña outros 3 cando o meu axente chegou a renovar ou a intentar ter un contrato mellor, foi como, non, o contrato este xa está aquí feito, pum, pum, pum. E bueno, o aceptas, el consigue unha opción de salir a segunda división porque co Celta en aquela época pois decide que non vai contar comigo no primer equipo e conseguimos ir a Numancia e a verdade que, bueno, foi a primeira experiencia fora da casa e foi un ano marcado por o Mundial, marcado por moitas convocatorias coa selección perdéndome moitos partidos, pero bueno, sí que fun entrando pouco a pouco, costoume porque ao final non deixaba de ser primeira no senior e o equipo iba moi ben e bueno, acabou quen estaba competindo contigo tamén? Que... un super dianteiro. Javi Moreno, Javi Moreno, que unha bestia. bestia. Sí, porque despois está con Lotina de adestrador, Lotin Lover. Sí, sí. Joder. Eu creo que foi o mellor inicio do Numancia e dun equipo na segunda división, porque eu creo que os primeiros 20 partidos non se perdera, unha racha increíble. E ti eres un moi rapaz, o que dis, condicionado por esas convocatorias, porque en segunda non se para, non? Entón, sí. claro, o ton máis polo dianteiro valenciano, non? Por o dianteiro bo. O dianteiro bo en aquel momento era él, estaba tamén, bueno, o mítico do Numancia daquela Copa do Rei estaba como era Artigas e Barbarín, non? Que eran os míticos. Eu non teño nin idea, xa vos lo digo. Eran os míticos daquela época, sí. Esa copa. E a verdade que o equipo foi moi ben, eu entraba, bueno, partidos últimos minutos, poucas titularidades, marcado por a selección tamén xogando, pero foi un ano, claro, a nivel crecimento para min foi un ano espectacular, porque ao final acabas xogando fútbol profesional, ascendes e quedas campeón de Europa, ¿no? Do mundo coa sub-20. Marcas o teu primeiro gol. Que é moi curioso. En segunda división. Contra o Compos. Contra o Compos. Gañando un 0 ali, o último partido que se xoga no antigo... En serio? Sí. Sí, foi o campo que estaba lá, o antigo Pajaritos. Sí. Ostra. Creo que foi, bueno, unha noite dura de inverno, minuto 80 e pico, así. E ascendedes a primeira división. Ascendes a primeira división. Quedades detrás de Málaga e Atleti B. O que falabas antes do Atleti B, o Atleti B evidentemente non pode ascender. Celebrachelo moito? Como foi iso para... Esa historia non a sabes, Non, evidentemente, Pablo.
non puiden celebralo. Estaba no... como? Estaba no hospital. Que operado de apendicitis. Que me di? Que putada. Hostia. Como celebraches? Pois salí no hospital. Sí, foi a verdad estaba que medio sedado, estaba... pois foi a primeira noite que nos concentran, foi o xoves. Nos concentra para o partido do fin de semana. Sí. Nos xogamos a ascender, imagínate a festa que podía ser esa. E eu paso unha noite terrible, tirado na habitación cuns dores increíbles. Hostia. E ao día seguinte operado de urxencias porque explotaba aí o... porque a apendicitis me pasara a peritonitis. Claro. Chaval, que peligro, Que peligro. Bueno, e así foi, viñeron a visitarme ali os compañeiros, non estamos todos, falta Pablo Couñago, pero me quedei sin festa. Joder. En gafas de sol. Iban todos pasados, sí, e nos pitaban. Oi. E ti? E así pasei... Vamos mantealo, cuidado cos cables. Un par de semanas de vacaciones ali no hospital. Joder, chaval. Madre mía. E ese mismo ano que falábamos, hai que falar de algo que marcou un pouco tamén a túa carreira, que foi ese Mundial Sub-20. Eu creo que marcou 1999. directamente o fútbol español. Sí, 1999, España campeona do Mundial Sub-20 en Nixeria. Unha xeración maravillosa, ti máximo goleador daquele equipo, se non me equivoco, mellor xogador. Terceiro mellor xogador do Mundial. Do Mundial. Non sei, Pablo, temos por aquí apuntado nomes, non? Primeiro xa campións do mundo como Marchena, Casillas ou Xavi, sí, absolutos, pero despois Aranzubía, Orbaiz, Gabri, Barquero, Colsa e evidentemente os galegos Coira e Lombardero. Sí, señor. Que locura. É que non sei por onde empezar, non sei... Como foi un pouco a chamada definitiva da lista de vas ir ao Mundial? Xa sabía seguro. A ver, sí que levábamos un grupo deses xogadores, eu penso que levábamos 8 de xogadores que levábamos xuntos desde o sub-15, sub-16, non? Entonces, sí que ti vas vendo que entras na sub-15, na sub-16, na sub-17, 18, entonces, bueno, dices ti, bueno, nunca tes esa seguridade, porque nunca tes, non? Pero sí que previo ao Mundial foi un torneo que fomos a Punta del Este, a Uruguai, e, bueno, ali xa mirabas que, bueno, os que estamos aquí, ao final está claro que dos 16, 18 que estábamos ali, hubo 5 ou 6 que se quedaron fora, non? Pero, bueno, ao momento que te chaman e te dicen que vas ao Mundial é alegría máxima, non? Eu penso que é dos momentos que máis recordo, xunto coa primeira vez que me chaman para ir coa selección española, non? Cando tiña apenas 15 anos, non? Que vas coa galega, e na primeira vez que vas coa galega non te chaman e vai algún compañero teu e te dices ti, foi este, eu non fume, cago en de... Tíos, tiña que estar aí cando volves a ir coa selección galega e de repente chaman outra vez e dices ti, wow, estos son momentos que te quedan aí marcados, non? E o Mundial pois é un deles, non? Como era naquel momento ir ca selección española? Porque chamaban a casa? Porque daquelas, claro, non había internet, non tal... Sí, era... chamaba a casa ao club e decía, chegou un fax, vas coa selección española. A De Gea non lle chegou. E recordas que pasou na casa ese día? O día que te chamou por primeira vez a selección española? Como gritaches? Recordo como gritei, como salín correndo do comedor, crucei todo o pasillo, saltei na cama de meu irmán para caer na miña. E miña nai, que pasa? Que vou a selección española. Hostia. Con 15 anos. Ese é o recordo que teño, clarísimo, como se me pasara onde. E aí tua nai que dixo, tranquilo, Pablo. ¿no? Sí, claro, estaba un pouco asustada. Pero, o sea, que a selección. Sí. Bueno. E como ibas a Madrid en... Madrid en avión, ven con chaqueta e corbata, hai que comprar unha chaqueta e unha corbata, teño unha foto que é lamentable, coa corbata de colorines e de balones de fútbol e a camisa, e digo, onde vou con esta pinta? Cando cheguei ali íbamos todos iguales, entonces non pasaba nada. Claro. E así. Sí. E así. E mira, temos unha pregunta de Monchiño 80 que di algunha anécdota boa de Nixeria. A mí xa me chama a atención directamente que naquel momento se fixera un mundial, por exemplo, en Nixeria. Pero bueno, non sei como foi a historia. Sí, a verdad que non sei como foi a historia. Así que, bueno, non fai moitos... supemos que foi Nixeria porque tiña que ser un pouco antes, pero despois por as guerras o paralizaran, porque hubo un documental fai, non sei se foi o 20 aniversario. E entón, bueno, aí
eu entereime de cousas que non sabía, non? E unha desas era que Nigeria estaba en guerra, iba a ser antes, non pudo ser, tuveron que mandarlo a Qatar, o mundial anterior, o de Qatar, e despois ese colleron e tocaba Nigeria porque querían ir a África, porque no 99, que estaba, bueno, expandir mercados. Non sei para que foi, pero a verdad que estaba, pues bueno, Nigeria daquela, pues imagínate, eu creo que non está moi desarrollado agora, imagínate fai que pasaron xa, máis de 25, 26 anos. Eu imagino que a xente de España quere que haya outro mundial en África, porque Mundial Sub-20 en Nigeria, Mundial de Sudáfrica tamén. Nuns anos a mitad do mundial xa vai ser. Pois, oye, pues mira, a verdad que a España vaille ben con, en África, sí. Pero sí que non prácticamente internet non existía, o contacto era unha chamada telefónica, era carísima, bo hotel, hoteles ruinosos. Sí. Sí. Por sorte, ao principio a Federación Española sabía onde íbamos e levaba comida propia e levábamos cociñeiro, que eu era a primeira vez que decía, wow, menudo nivel que levamos cociñeiro, porque xa sabían a onde íbamos. Tuvemos a Federación en sí que queixouse moitas veces por o tema dos hoteles, os traslados, podo-te contar anécdotas como ir no autobús en caravana e a policía diante nos apartando os coches con latigazos duros, sí, como aparta coche que vai un autobús. Pero o coche non o sinte. Xa, pero a latigazos e os coches apartaban. Porque igual despois que ven aquí Pablo Couñago. No, claro, decías, tipo, que fai este home saltando do coche e metendo latigazos? O país era naquele momento complicado. Estaba en momentos duros, non nos deixaban sair dos hoteles por precaución, estaba como que a guerra había pasado, pero seguía habendo restos de, bueno, pues de guerrillas e seguía habendo moitos problemas. Que bueno, para que os furiños un pouco poñan en contexto que foi ese mundial en canto a nomes, primeiro partido a Brasil de Ronaldinho. A Brasil de Ronaldinho que xa conocíamos ben do torneo anterior que nos había liado unha Ronaldinho, o futbolista. O mellor contra o que xoguei eu, creo. Sí. Mira que, bueno, tuve a sorte de poder xogar contra animais do fútbol mundial, non? Pero penso que o prime de Ronaldinho é comparable ao prime de quen queiramos poñelo ao seu nivel, non? Messi sí. Maradona, Zidane, moito nesta idea. Quen queiras. Desprendí esa aura tamén, sí. Non? De meterlle 5 encima porque se non vai nos gañar o partido el solo. Sí, desprendía algo que te imagínate en aquela época. Tengo un escalofrío. Estábamos no mismo grupo, porque xogábamos contra estaba Brasil, estaba creo que era Zambia e non me acordo outro. Non o temos apuntado, pero non sei se sería outro africano incluso, fíjate. Era outro africano. Non me acordo. Creo que é o equipo que nos falta por anotar. Sí, bueno, correcto. Entrenábamos campos paralelos. Sí. Ronaldinho tiraba faltas e ti víalo. Eu non todos. A ver, outro nivel. Mira ti, moito Xavi que estaba aí. Xavi estaba aí. Anos despois sí, dáballe pases, bueno, máis, algún máis de que. Pero o de Ronaldinho era outro nivel. Sí, era. Bueno, cambiou o Barcelona. No momento que el chega ao Barcelona o cambiou. Pero Ronaldinho estaba con Baiano, estaba Baiano tamén. Pero ningún dos dous pode decir que ten a bota de ouro do Mundial Sub-20 porque a levou Pablo Couñago. 5 goles. Eso sí, sí, a verdad que, bueno, nos saímos todos. Sí. Saímos todos, porque o partido contra Brasil foi un auténtico partidazo, sabíamos do potencial, sabíamos a tunda que nos habían metido uns meses antes, e levábamos a lección ben aprendida. Eu creo que Brasil viña un pouco de, somos Brasil, xa lle gañamos, tranquilos. Puxeron esa confianza que no fútbol non podes ter, porque ao final calquer outro equipo te pode pasar por enriba, e a verdade que nos en ese primer partido inaugural pasámoslle por riba, conseguimos ganarlle, creo que fora 2-0 e, bueno, despois creo que fora Zambia un empate a 0, e o último partido gañamos e pasamos de primeiros e, bueno,
Penaltis contra Ghana en cuartos, temos aquí. Penaltis contra Ghana, merecendo moito máis. Sabíamos que era a campeona africana, partido moi duro. Xogábamos contra homes de 25, 26 anos, seguramente. Facían a trampa, sí. Home, sí, eu penso que sí. E os outros africanos tamén, non? Todos. A ver, ao final... Eran outros tempos, sí. Ainda se fallou hoxe en día. Ainda se falla hoxe en día, cos que mundiais sub-17, quen gaña os mundiais sub-17? Non ganan os mesmos que os sub-20 os absolutos. Por qué? Porque, bueno... Trampiñas, dos africanos. Son trampiñas, bueno, cada vez son mellores, que, claro, pero ese físico con 17, 18, 19 anos notase. E a verdad que aí tuvimos esa pizca de mala sorte, porque nos empatan no minuto 90 unha falta que rebota na barreira e nos meten o empate. A min xusto me habían cambiado no minuto 85 así, imagínate o sofrimento da prórroga e penaltis. Había gol de oro daquelas? No, ainda non, foi a posterior. Cando te miras fora, porque eles tiveron o penalti para marcar e gañar, o fallaron. Botaron no fora, creo. Como a Samoa Guián. Sí, efectivamente, no Mundial de 2010. Bueno, pero pasades... Sí, botaron fora, e despois hubo, penso que 3-4 penaltis máis, e cando pasas e xa chegas a semis, dices, este é noso Mundial. Aí arrasades, xa. Brasil eliminada por Uruguai. Uruguai perde a semifinal contra Xapón e a Xapón comedela. E nos comemos a primeira Costa de Marfil, creo que foi. Outros homes de 25 anos. Non estaba Drogba por aí. Estaba o que fora o mellor xogador do Mundial, que tiña que haber sido para Xavi, e yo deran a Keita, que despois foi compañeiro del no... Seydou Keita. Correcto. Non, era Mali. Era Mali en semis, é verdade. E despois a final, pois arrollades 0-4, doblete de Pablo Cuñago, e aí íbamos co medo de estes xaponeses eliminaron a Uruguai, que eliminaron a Brasil, son máquinas, e nos meteron ese medo de veñen Oliver e Benji. Correcto, veñen Oliver e Benji e tal, e digo, buah, tienen que ser boísimos. Aos 20 minutos 3-0. Facíades esas coñas, non? Sí, tal cual. E o adestrador Iñaki sabía por onde levarnos, e nos éramos auténticos soldados, e tiñamos seguro mellor equipo do que nos pensábamos. Porque chegamos ali ao Mundial de, bueno, a ver se pasamos grupos e chegamos a cuartos, e xa porque viñamos de non facer moito tanto no europeo sub-18 como nas fases previas, a verdad. E a prensa puxoche polas nubes, o sea, temos por aí apuntado, vimos que na túa casa en Redondela, a final, pois, veron a túa familia e 10 cámaras, ou como foi ese tema? Eu non estaba ali. Xa, pero eu sí que recordo que, claro, ao final veu o seleccionador español, que era, creo que era Camacho, presidente da federación. Bueno, a eses actos que todos apuntan, non? Sí, faltaba o rei. Estaba o príncipe, estaba o rei actual. É verdad. Felipe, do Atlético de Madrid. E trouxeron un periódico, Faro de Vigo. E unha portada, miña nai e meus irmáns, digo, que pasa aquí? Ti flipando. Claro, flipando. E os primeiras 3-4 páxinas, especial miña Pablo familia, Cuñado. Tal, e digo, hostia. E aí te das cuenta da magnitudo que estaba pasando, porque nos en Nigeria non éramos conscientes, porque estabas na burbulla. Claro, non había redes sociales, non había, falabas 2 minutos, sí, a que estades liando aquí, pero a que estades liando é, bueno, pero claro, pa min o recordo que teño antes da final é que me traen un periódico, que eu non recordaba quen era que me trouxera o periódico, e fai 5 ou 6 anos en ese recordatorio de tal era Rajoy, que daquela non sei se era... Mariano. O de Mariano. Non sei en aquel momento que cargo estaba facendo, pois foi el o que a mí naquele momento era Rajoy como se fora... Sí, evidentemente. Collín o periódico era, ostras. Mariano Rajoy deu un Faro de Vigo. Que fai esta xente, toda a miña familia no Faro de Vigo? Para min foi algo que me quedou marcado, non? Que guai. Salimos a xogar e iso. Más motivado, doblete non máis motivado, sino como... Sí. Con medo de hostia, estamos no momento que... Ano 99, creo, non sei se está na vicepresidencia xa. Se non é ministro de Economía. Non sei. Mira como saber, sei de política. A ver, igual estou dicindo Rajoy, en aquel momento non foi Rajoy o que me deu o periódico, foi outro, non? Pero sí que era... Pero sentías esa presión? No. Non había presión? Que va? A pesar... Ti crees que lla mal ten presión? Non o sei. Supoño que para... Penso, non digo ya mal, ou digo, penso que calquer rapaz con 19, 20 anos
non existe a presión, non é por... Sí. A ver, solo teñen presión os que son moi maduros. Eu non era maduro daquela época, eu iba pa diante, non era... A min a presión me chegou máis adiante, xa cando, que si fallo penalti. Xa. Aí cando dices, hostia, empezo a madurar, empezo a ter ese, sabes, cando, oye, vai despacio no coche, que tal, con 26, 28 anos, se o fas con 20 xa estás maduro, con 20 iba rápido, está mal decilo, pero porque non eres maduro, eu xogaba fútbol e non era consciente de entonces iso axudábame, en ese sentido a mí me axudaba, porque claro. non tes esa conciencia de, wow, que eu mira xogar a iso, aos xogadores xóvenes de hoxe en día que non son conscientes de onde están. Hai outros que sí e teñen esa presión, non? Claro. E esa presión a mí me chegou máis adiante, non? Que cando eu recordo partidos de segunda B que te viña o veterano e, oye, non me metas gol, que vamos a descender, teño que darlle comer a... E dicía, hostia, como iba a meter o gol a este portero que lo creías esa tal, e cando ti xogas por inconscientemente. Pues, que por certo, desa concentración pregunta Foxe Esteban 85: quen se quedou co muñeco de Pablo Coira no Mundial Sub-20? Co muñeco? Como? É a pregunta, non sabemos... Non sabemos. Quen se quedou co muñeco de Pablo Coira no Mundial Sub-20? Nin idea, Si Pablo Coira levaba un muñeco. Nin idea, ¿no? Con quen compartías a habitación? Pues... non te acordas? La verdad que, mira, hai cousas que están aí marcadas, claro. pero... É que íbamos cambiando moito, pero meus compañeros eran Coira normalmente, porque ao final acabamos xogando xuntos, e despois estaba moito tamén con Colsa. Gonzalo Colsa, despois que xogador, sí que cheguei a estar con Xavi en selección, porque moitas veces nos poñían por diferentes, bueno, por mezclarnos, non? E con Yeste e tal, pero meus compañeros de habitación acabaron sendo sempre Colsa e Coira, e despois tamén dependían de que si nos deixaban a nos ou non, pero entre Gonzalo Colsa, Sí, o xogadorazo. Que un dos días que máis recordo da miña infancia foi un día que fun a Santander, paramos nunha cantina e entraron Colsa e Pinillos, e para min foi, bueno, lo máximo. Mítico. Moi bo amigo Colsa, tío, moi bo. A ver, fixemos moi boas migas durante moitos anos, éramos, había un grupo moi bo, está claro que despois consenias con uns máis que con outros, pero claro. Colsa é un dos top. Sí, señor. Despois temos, naquel verán de 1999, cando acaba a Liga en segunda, tal, imaginamos que choveron ofertas e non sei se houve opción de seguir no Celta, porque ti acabas firmando polo decano, polo Recre. Como foi o tema? Eu seguía en ese contrato obligatorio que tiña polo Celta, e en aquel momento eu recordo que fun de pretemporada, posoperatorio de claro. É verdad. Reventado total, que me recordo ir a Suiza aguantando como puiden, e sei que chegou un momento que me dixeron que tiña que voltar a sair cedido. Bueno, unha das opciones que saíron foi o Recre. Que naquel momento que aspiraba ao ascenso, uno, ti tiñas 20 aniños. Xogas algo máis esa tempada? 1400 minutos. Sí, xogo algo máis, e que tamén o equipo non vai ben, hai cambio de adestrador, e por enriba estaba Bodipo, Que tal Bodipo? Bo chaval. Sí, eu non teño moito recordo, porque realmente ao final solo me quedo cos vos. Sí. Aí sí que facer moita amistad con Quino, que foi como un pai para min, era un veterano que había xogado no Málaga, e en esa época pues, chegamos os dous cedidos ao Recre e fixemos moita amistad, e para min foi como un pai, e sí que recordo que fixemos unha amistad brutal. Todos os meus recordos de Huelva son ano duro, ano malo, pelear, casi descender, e a miña amistad incrementable con Quino. Porque é o que dis, inestabilidade, pasan dos adestradores que son penúltimos, ao final. Del Barrio e Peguero. Quedades penúltimos, pero non descendedes. Descende Atlético B, porque creo que descende tamén o Atlético... Sí, é o ano do descenso. E por un descenso administrativo do Mérida. Tamén, sí. Nos algo aí xa íbamos sabendo, e como que, bueno, ao final vamos a salvarnos, menos mal, dentro do ano desastre, por lo menos non quedar con esa desgracia, non? Que de descender ao Recre. Marcas 4 goles. Poucos. Bueno, sí, pero
Estabas empezando, sí, non? Un pouco. Sí, era, bueno, era meu primer ano, bueno, era o meu segundo ano de senior, e o primeiro ano a verdad que había xogado menos, o tema do sub-20 se había levado, non había tido esa continuidade para poder xogar en Soria, e aí sí que tuvera un pouco máis. E despois que? Despois chega a hora de volver ao Celta e de conseguir o único título europeo do fútbol galego. A Intertoto. Pos caras, que hai un problema. No. A Intertoto é título oficial pola No, eu UEFA. quero preguntar, ti crees que o sea, sí, é un título, pero como é o tema? O sea, consideras que é un título real? Sí. A ver, iso habría que preguntarlo a UEFA e a FIFA, que son os que organizan, se o consideran eles ou non. Título é, non? Sí. Título é. Oficial está considerado. Está claro que eu penso que non se lle deu valor propio club desde o día que se conseguiu, e agora se está dando máis valor, porque realmente, queiramos ou non, é un título que a FIFA e que a UEFA o facía así. Un torneo de julio-agosto, non? Un torneo de, sí, foron 3 eliminatorias. 6 partidos, sí. 6 eliminatorias. Gañades de Pelister, Aston Villa e Zenit de San Petersburgo, que foi a final, costou algo máis, pero arrasades. Realmente gañades todos os partidos e só aí o último partido en Rusia quedades 2-2. Ti és moi importante para nesa Intertoto, marcas un gol e és titular en casi todos. Como viviches? Como foi ese título? Non o celebrastedes moito, non? Sí, a ver, se celebrou, e para nós para o club era un obxectivo primordial, sí. Non só por ganalo, sino porque era acceso a seguir xogando competición europea. O Celta levaba uns anos xogando e quería seguir. Claro. Sí que recordo con sorpresa xogar titular, porque xoguei case todos os titulares menos o do Zenit, creo. Sí, tuve un pouco a sorte de que Mostovoy estaba lesionado, entonces Benny McCarthy facía de 10 e eu era o 9. El marcou nesa El marcou moitos goles, marcou moitos goles. Porque en Liga non marca ningún, porque chega a Cataña, porque xusto fichan a Cataña, pagan 2000 e pico millones por Cataña, e deixa de xogar porque está Cataña e Mostovoy. El era mellor que Cataña, pero pasa a ser suplente, ten un carácter un pouco máis rebelde, pero Benny McCarthy era boísimo, sí. Moi bo xogador. Bueno, vai a Premier, fai moitos goles co Blackburn Rovers, previo paso por o Porto, campeón de Europa con Mourinho. Mourinho quere fichalo para o Chelsea na época do Blackburn Rovers. Xa te fala do xogador que era. Sí. Cando chega do Ajax a pretemporada, Víctor Fernández flipa. Xa. Víctor Fernández e todos. Era outro nivel. Dianteiro top. Que pasa? Que despois ese ano sí que xoga, e ao ano seguinte lle traen o ano que eu estou cedido no Huelva, el xoga e a Víctor sí, era moi bo, pero non acaba metendo tantos goles como querría, e traen a Cataña. Que tampouco lle daba mal o tipo. No, que Cataña era un goleador. Sí. O primer ano hinchase, mete, non sei se máis de 25 goles en todas as competiciones. Sí, había sido Pichichi. E bueno, despois cando eu marcho a Inglaterra, el deixa de meter goles. Curioso, Curioso, sí. Porque ti ese ano sentía a competencia. Despois de gañar, sí, despois de gañar ese, bueno, falamos ahora desa tempada porque eu descubrín que foi unha tempada coidado para o Celta, porque iballe ben ao Celta daquelas, non? Ese ano, ti, eso sí, xogas moi pouco en Liga con Víctor Fernández, 140 minutos temos apuntado, 8 partidos. Porque non renovo directamente. Amenazas do presidente, director deportivo, se non renovas non xogas, se non renovas non xogas, hasta que non vas a poder entrar en Vigo e tal. E eu fixen todo, ainda que non o parezca, fixen todo para quedarme no Celta. Habrá xente que pensa que non, pero que pasa? Que cando non te valoran, cando xa te engañaron, non queres que te volvan a engañar. Baleidos era un clamor, pedindo ao Canteirán. Non creo. Era un clamor. Creo, porque o Celta iba ben, había... Sí que eu notaba un apoio increíble do aficionado, da xente na calle, da prensa,
a televisión, por qué? Pois porque era un chaval da casa, era... Non había moitos. Xa había cortado a melena un pouco, porque en Nigeria había que cortala por higiene, e despois xa dixen, isto é máis cómodo. Como? Sí. Non había gel? Había moito calor, había... bueno, era unha recomendación desde a selección foi, Pablo, se podes corta melena, porque eu como era educado, pois con esa medio melena, sí, non? Sí. Entonces, bueno, xa non era melenudo, pero eu era, bueno, era un chaval da calle, era un chaval que falaba galego, e parece que porque falaba galego era, está falando galego, sabes? Eu falaba galego porque era o que falaba na casa. Non era por nada máis. Seguín falando pois porque o falei toda a vida e o sigo falando na casa. Non era por ninguna condición. Gustaba, claro. O daba todo e o facía ben. Ese sentido de pertenza tamén, o aficionado a mellor verse aí. Que pasa? Que a mí no club non me valoraban e como me tuveron aí, entre comillas, bueno, bonito e barato, pois pensaban que podía seguir sendo así. E entonces, bueno, eu en aquela xa tiña unha xente que xa sabía un pouco máis das normas, das reglas e o Celta en ese momento chegou a lei Bosman. O Celta pensaba que tiñame agarrado porque non podía fichar noutro club. Era certo, eu non podía fichar outro club sin unha cláusula, que daquela cláusula non recordo ben se eran 3 millóns de euros ou 4 ou 5, pero a partir da lei Bosman coa reglamento FIFA cambiaba, non era reglamento da Federación Española. Cando salías ao equipo estranxeiro xa non era reglamento Federación Española, era reglamento FIFA, e aí meu a xente encontrou un camiño para sair. Entón eu, claro, vime entre quero quedarme aquí, pero aquí me dan un e ali me dan 20. Vamos a intentar que este que me dá un me dé 10. Claro. Non pasou. Jiji, jaja, non vas a xogar. Entonces por iso o 200 e pico minutos. Levabas o 9, era levaba o 9 que non quería no primeiro momento, cando Víctor Fernández veu e me dixo te vas a quedar, non sei que, Cataña quero 24, Benny McCarthy quero 17, o 9 está libre. Entre Carpin e Mostovoy, eu non. Justo, claro, foi así como non. Oito Carpin, 10 Mostovoy. Sí, non? Non. Fun pa casa, falei cos amigos e tal. Queremos dar o 9. Me dixeron o 9 e tal, e digo, pero que eres parvo, que vas a coller e tal. Ao día seguinte, oye, que sí que quero 9. E que estar falando de xogadores, temos apuntados por aí, cuidado, É que vai equipazo, Carpin, Mostovoy, Gustavo López, Caballero, Edu, Cataña. É un animal. Sí, o que comentábamos de Ben McCarthy. Jorovic, Cáceres. A lista é interminable, o sea, era un Celta europeo, un Celta que xa non quedades fora en cuartos en UEFA contra o Barça, a pesar de gañar en Balidos 2-1, perdedes 3-2 ali e quedades fora. Sí. Pero tremendo, o sea, eliminamos ao Barça en semifinales da Copa, da Copa do Rei. Pensábamos que íbamos a ser campeóns. La Cartuja. Campeóns, iba a ser campeóns de Copa, é o que quería falar. Íbamos, no. É que estábamos na final. Aparece o Zaragoza, e cascabos un 3-1. Está mellor non. Bueno, o que falábamos antes de que non podes nunca confiarte, non? Así como en ese mundial nos sempre fomos de tapaos e pensando que éramos peores que calqueira, en esa final o Celta pensou que era campeón, era o favorito, xogábamos contra un equipo que había quedado 14º, 15º, habíamos eliminado ao Barça, volvíamos a meternos en UEFA. Sí, quedades sextos en Liga. Estabades ca flecha para arriba. Sí, e penso que, bueno, non sei se chegamos ao descanso gañando, pero ou empate a un, pero sei que empezamos gañando con gol de Mostovoy. Xuraría que xa ves, ou gañando ou nos empatan ao final. Sí, non, gañades ao descanso, porque temos aquí apuntado, creo que apuntou Vieito, falouse moito de que pesos pesados do vestiario negociaron as primas por gañar no descanso do partido. Home, eu non me entero. Pareceme unha burrada, non? Quero entender que de negociaron ir gañando o descanso para despois deixarse perder. Non, eso sería a prima por ganar, é que eu tampouco sei. A ver, eu escuitei iso e preguntáronme se algunha vez. Eu penso que foi máis confianza de decir isto está gañado, somos millores, e ao final no fútbol nunca podes chacar, Sí. E que? E ti na Copa dous partidos un gol? Pode ser, participas pouquiño tamén. Sí, porque eu sempre estuve un pouco, sabes, en esa discusión infinita, porque eu recordo que a mí me metían nos despachos e
E eu decía, eu quero quedarme aquí. Se eu quería quedarme, se meu axente me decía, pero como vas a quedar se te dan 10 veces máis e tal? E digo, bueno, pero que se aquí me dan ali me dan 50, aquí que me den 20. Que dolor, a xente ríase de min no club, decía, pero que tú non te podes ir. Que dor, non? Que che traten así na casa. Sí, doi, porque despois ainda por encima ti sempre quedas de que te vas por o diñeiro, que te vas por tal, e eu ao final está claro que me vou un pouco porque non me valoran, e o diñeiro tamén fai a súa parte, evidentemente. Sí. Pero eu hubiera quedado por a mitad do diñeiro que me daban, hubiérame quedado, pero nunca me tomaron en serio, e eles sempre pensaron que eu non me podía ir. Así foi que despois denunciaron, me levaron a Suizo, en España, en Europa e no mundo, e perderon en todos lados. Xa ves. Temos apuntado do derbi. Sí, xogas un derbi contra o Depor en Riazor, que por desgracia como te acordes, el de Yalmiña. Hai cousas que sí que me acordo, momentos puntuais bons e malos que me acordo. Riazor, que ti tiña que tal che caiu o Depor? Ben. Sí. Eu quero ver que lle vaya ben aos equipos cerca quero que lle vaya ben a todo o mundo, vamos, pero ao Depor tamén. É un pouco decir iso sendo do Celta, non, pero joder, o derbi galego mola, joder. Sí, claro que estando en primeira que vayan sempre por detrás do Celta, pero que estén en primeira é bo para o fútbol galego, non? E ademais como era nesa época, porque estaban os dous competindo por entrar na Champions, competindo por títulos. A época dourada. Voltar, non? Sí, é verdade que sí. Pode pero que pase nos aniños. Que gañe esta vez algún título o Celta, non? Efectivamente. Tócalle o Celta. E o de por algún internacional. Un título de verdade, decides, non? No, un título europeo. Ah, vale. Digo que o título europeo o Depor e o título nacional o Celta. Bueno, pero este ano ganamos a Europa League xa. Tamén vale. Pode ser. Que está moi ben ter títulos, pero está mellor estar en primeira. É verdade. Efectivamente. Non cabe dúbida. Vivir dos recordos está ben, pero non se pode. Sí, sinto que hai... A única forma, co Boca River aprendindo rápido, a única forma de sair do que é un descenso ou do que é xogar contra un filial é ganando unha final, a máxima final posible. E como eso creo que non vai pasar, Celta está por encima. Sí. Mira, eu quero lle ben ao Depor este ano máis, porque o adestrador é un bo amigo. Sí? Compartimos. Falaremos desa etapa en Málaga, Pablo. Pero antes hai que pasar ao fútbol por inglés. Inglaterra. Ollo, polo mítico Ipswich Town. 22 anos tiñas nesa época, verán de 2001, xa explicaches un pouco que houbo que artallar un pouco aí para salir de Vigo, pero ao final conseguíchelo. Como foi o primeiro impacto co fútbol inglés? A Premier League. Sí. Premier League. Naquel momento, poucos españois se verían a Premier. Sí, a verdad que recordos teño de xogadores españois. Eu ao Bolton chega Fernando Hierro. Estaba xa Delors no Chelsea, ou foi despois? Foi despois. Previo creo que había estado Ferrer no Chelsea, non? De Lucas, Chelsea tamén non recordo se foi esa época cercana. Moi pouquiños. O primeiro recordo é que eu acabo a Copa, a final de Copa, 20 tantos de que, non sei, de xuño, porque a Copa se xogaba a finales de xuño. Aos 4 días pretemporada, día 2 de xulio. Xa marchas pa ali? Xa tocado a temporada. Por qué? Porque a Copa acababa moi tarde. Pretempada co Celta. Pretempada co Ipswich. O sea, xa tiñas feito. Sí, xa se sabía. Eu firmara a partir de xaneiro ti podes firmar. Eu chegou despois de estar negociando desde setembro do 2000 hasta marzo do 2001, claro. que eu tiña varias ofertas do fútbol inglés, varias ofertas do fútbol italiano. Podemos saber máis, Pablo? Xa pasou moito tempo. Sí. Que equipo sabía aí? Que... Middlesbrough. Opa, o Boro. Fulham, que acababa de ascender co Alfayet. No mítico estadio, non? No, sí. Eses tres eran equipos interesantes. Que en Italia, bueno, sí que había interés, pero non cheguei a... Da Juventus. Non creo.
Pero sí que eu tiraba máis si tiña que irme, tiraba máis para o fútbol inglés. Sí, a pesar de que o teu nivel de inglés naquele momento Era 0. e chegas a un equipo que temos apuntado que só estaba Sixto Peralta, que era argentino da tua idade, chegou... e un porteiro italiano, pero despois... É Finidi. Finidi. Finidi, chegou... Sí, foi dos últimos fichaxes de... Ajá. Pero bueno, cando eu chego non hai ningún E que que fala... tal o choque aí? Hello, I am Pablo. A ver, eu son easy going, Sí, me sí. adapto. Sí. Non quedaba outra que adaptarse. Estaba ali un pouco, entre comillas, sin querer estar, pero a verdade é que os ingleses fixeronme todo moi moi sencillo. Sí. Moi fácil, moi un club que de repente pasei dunha hostilidade de un ano moi duro por a presión de non renovar, sí, a todas as facilidades de ser un fichaxe que viña de fora e que me trataban, me valoraban e estaban ali para darme todo o que eu necesitaba. Así que foi difícil adaptarme ao idioma, adaptarme a todo, pero bueno, a ver, aquí tamén chove, Sí, correcto. Que isto está un pouco a oeste de Londres, non? Un pouquiño máis arriba, costa este. Sí. Playas non tan bonitas, pero non creo. Playas non tan bonitas, comida non tan boa, carácter da xente non tan bo, pero fútbol... Que tal? Chegas a Premier e como vives? Porque, joder... Bueno, un pouco xa ves que eu xa levo... Me repito un pouco de normalidade, non? Era así que estás nunha Premier League que desde fora wow, pero ao final eres un xogador dentro dun equipo e, bueno, todas as facilidades do mundo, sí que ves que a Liga, o país vai por diante en todos os sentidos, non? Que cando ali chega o nome nas camisetas en España chega 10 anos despois, todo o que funciona ali ben acaba chegando aquí, os horarios, o non sei que, non sei canto. Eso ainda non chegou aquí. Os horarios, sí. Son mellores ali, Son mellores ali, pero bueno, porque tamén teñen, bueno, outro ritmo de vida tamén. Teñen outro ritmo de vida e adaptácheste ben a iso. Sí, a comer ás 12:30, O té? Tamén empecé a tomar té sin leite, sin azúcar, pero sí que empecé a tomar té. E fuches ti só? Ou acompañoute alguén? Fun eu só, despois viñeron un par de amigos, en plan... Sí. A porta aberta aquí para quen veña, podía vir toda a Redondela en aquel momento. Eu recordo abrir a porta e decir hola, son Pablo, hola, encantado. Viña de parte de teu primo, de teu irmán, de teu irmán. Si pasa, colle unha habitación, aquí hai 4. Queres un té? Carai, boa choza tiñes, A verdad que sí, porque, bueno, poñía o club e eu elexía. Entón eu elexí, me fun ao Porto, mira, aquí un duplex, va de maravilla, venga. Que vividor, Sí, total, digo, madre mía. Ao final, para dormir nun colchón que tiraba no comedor e dormía no comedor, ali tirado diante da tele. Joder. Así dormía eu. Sí, señor. E que compañeiro te sorprendeu máis cando chegaches a Ipswich? Temos aquí apuntado. A guía marca 2000-2001 sinalaba Marcus Stewart como crack a seguir. Bo xogador, Marcus Stewart. Era moi bo dianteiro, sí, era dianteiro goleador, pero non me sorprenderon en ese ano como xa viña sorprendido de outros xogadores que había tido tanto na selección como no Celta, non? Logo sí que viña un pouco máis novo, Darren Bent. Sí, ese sí que ese primer ano foi como, bueno, sorprendeu a todo o mundo, non? Porque era un xogador moi xove, moi rápido e goleador. Entonces, bueno, no Ipswich foi un pouco un boom, non? Creo que debutou ese ano na Premier, sendo moi xoven. Ao ano seguinte, cando descendimos, tamén fixo moitos goles e xa, eu creo que ese segundo ano fichou o Charlton da Premier, non? É que temos aquí, Pablo, que os máximos goleadores esa tempada, que gaña o Arsenal, creo, foron Henry, Hasselbank, Van Nistelrooy, Alan Shearer, Owen e Solskjaer. Aprendiches moito ese primeiro ano? O idioma pouco. Sí, pouco. Costábame a vida. E agora eres un fenómeno, non? Bueno, fenómeno, agora xa me defendo, sí. No momento que colles o teléfono e falas en inglés por teléfono, aí xa podes decir que falas inglés, que non tens que usar e tal, e digo, me estou entendendo, me estou defendendo, xa falo inglés. Correcto. E o que máis me sorprendeu foi Henry.
eu creo que foi a versión do Barça era a versión mala de Henry, Pa que vexas, que cuidado, De verdade, non estou falando mal do Henry do Barça, estou falando moi ben, exageradamente ben do Henry do Arsenal, que era o máis cerca que eu pude ver de Messi e Ronaldinho. Claro, ainda non era foi o ano seguinte ou dous, o Arsenal dos Invencibles, no, cando foi? foi ese. Esa tempada perden 3 partidos, Mireno, sí, non estaba Reyes digo, ainda. no, que quero decir que foi bueno, ese Arsenal o ese Henry, ese Arsenal con Patrick Vieira, Ljungberg, bueno, Wenger de adestrador, foi ese Arsenal que conseguiu Bergkamp, Sol Campbell. Joder, en Liga xogas 249 minutos. A partir de decembro só xogas 2 partidos. Que pasou aí? Contanos un pouco, comentabas antes. O máis importante é que debutou no mellor campo de fútbol inglés. Claro. No Stadium of Light. Sí, dos Sunderland. Sí, o primer partido de Liga, a verdad que, sorprendeume, viñas de xogar xa na Liga e tal, pero o ambiente ese que se forma nos campos ingleses hai que vivilo. Teño pendiente. E sí que, bueno, costoume adaptarme todo. Algúnha lesión que tuven, bueno, o equipo tamén viña de facer unha tempada increíble, de meterse en UEFA, tamén foi un dos factores que ao final deciden, sabes, este está apostando moito, o equipo ven de xogar UEFA, quere crecer, e ao final dese equipo medio pequeno, medio tabla que se mete en UEFA, está preocupándose máis da UEFA que da Liga, e ao final pues, acabamos descendendo. De antepenúltimo, sí. Bueno, foi un ano difícil, xogar pouco, lesiones, e o equipo, claro, o adestrador tiraba de xente máis veterana e... Tiveches movida? non, eso foi o ano seguinte. No, con ese adestrador no. E máis, o equipo descende e se siguen confiando no adestrador. A verdad que é un adestrador que lle tuve moito cariño, que me cuidou moito, e que ainda incluso despois cando fecha no Derby Country, cando eu vou ao Málaga, el chámame para que vaya ao Derby, e acabo decidíndome ir ao Málaga, e incluso cando volvo a Ipswich, teño opción de volver a sair do Ipswich, acabo xogando no Crystal Palace con ese adestrador que había tido a primeiro ano. Bueno, sí, creo recordar que por eses anos, fora ese ano catastrófico do Derby, que foi o récord de puntos negativos, e que tomaches unha boa decisión, non? En esa época estaba o Derby tamén xa había descendido tamén, pero sí, foi, bueno, eu creo que 11 puntos, unha cosa sí, foi, bueno, este ano igual lle quitan o récord ese. Sí, os Wolves van. Ou non, bueno. Sí, andan por aí. E tes algunha anécdota así xogando, xa que mítico que di todo o mundo, que chegas ali, entras ao campo e ao mellor, bueno, ou adestrando, e que che pegaron xa un viaxe tremendo, porque ti ali eres un xogador diferente que non estaban tan acostumados a ver porque che gustaba máis ter o balón, non? Un máis fino, que digamos. Bueno, a verdad que tuve que un pouco adaptarme, non me consideraba eu un xogador fino de miña época na canteira do Celta e meus primeiros inicios, non, sino que era un dianteiro 9, de pelear, de ir á espalda, de que chocaba e de que, bueno, de que tiña olfato para o gol, non? Si que chegou a Inglaterra e dentro dese fútbol físico, non? Que ao final físicos son en todos lados, non? Sí que me adapto un pouco porque me toca adaptarme, encontro un pouco máis ese segundo dianteiro que tamén podo xogar un pouco de espaldas, que había mellorado en ese sentido bastante, bueno, vou adaptándome un pouco a que me piden os adestradores, sí que despois dese ano duro de Premier, cando descendemos ao segundo ano na Championship, sí que empeza a xogar moito máis, e teño un ano moi bo de goles. Creo recordar que xogamos competición europea por o fair play, ainda estando en segunda sí. Esa non a sabíamos. Por o fair play? Por o fair play do ano que xogamos UEFA, non sei cantas eliminatorias pasamos, nos elimina o Inter, e ao ano seguinte entramos nunha previa porque tuéramos o equipo de máis fair play, e entón volvemos a xogar estando en segunda, volvemos a xogar, pero non foi moi aló, non? Eso non me acordaba de que se facía. Habría que buscar información, pero eu
recordo que sí. O que está claro é que pasas 3 anos ali en Championship e convírteste nun auténtico ídolo para a xente de Inglaterra, non? Hai 31 cánticos. goles nese. Vin por aí que a tenda oficial do club que tiña todo caras de Pablo Couñago, tazas e foi a non verdade facían bonecos de Pablo Couñago. Molaría, Bueno, en Inglaterra levase moito merchandising loco, Por eso. Non sei. Tiña sudaderas con E ti poñeras. Cal era o Molaría. cántico que... Era simple. Sí, era sí. oe, Pablo, pero se poñía te poñías ali que decías ti, wow, que me estén cantando a min e a hostia. Sí. Ademais, é unha cosa que me mola moito das aficións inglesas, que intentan, si poden ter un cántico para cada todos xogador. os xogadores. Era a verdad que era brutal, porque claro, cando ti un xogador normal de que non pensas que te pode pasar algo así e te pasa e eu teño tazas na casa con miña cara e xogando e tal, digo, hostia, tazas con miña cara. Era como que en España iso non o habíamos visto nunca, entón era como mirabas a xente con tua camiseta, cando é o primeiro que miras e sacas unha foto, eu tío, mira mamá, un tipo con miña camiseta, tal, o primeiro tipo que eu sempre identifiquei ali, que era un típico heavy rockero, tal, digo, ti sabes de fútbol, este é o primeiro con miña camiseta, era como que cos anos e el notaba que eu lle agradecía que, digo, este foi o primeiro que mirei con miña camiseta, porque claro, no segundo ano non era eran miles, entón era como, ti sempre foches o primeiro, é algo brutal, tío, que non te imaginas. Claro, e era como, tiñas esa relación ca grada tamén, non? De moi cercano, todo, sí, claro, moito respeto. Sí, eles eran moi respetuosos, eu intentaba ser cercano, porque, joder, eu ao final non entraba en ese mundo de wow, soy Pablo famoso. No, era Pablo. Pero pola calle invitaban, seguro que te invitaban a cubatas, No, sí, bueno, pintas, querían invitarte, pero eran moi respetuosos porque non se te acercaban. Si te miraban pola calle con tua familia, era como que eras ti como, ven, que non pasa nada, sabes? Sí. Porque son tan respetuosos con tua vida privada que nin se querían meter en... E a tua nai decíanlle, gracias por parir a Pablo. Sí. Gracias por traer ao mundo. Sempre conta esa anécdota, non? De, sí. Tiña que... E ela, thank you. É como, a verdad que o fútbol inglés a xente fai... é exagerado, porque realmente non deixamos de ser personas, seres humanos, é todo un pouco o circo ese do mundo do fútbol, non? Que pasa? Que no fútbol español fante sentir así e acaba o fútbol e patada e si xa te miro aquí, eu teño anécdotas de compañeros que me decían, joder, que eu 3 meses antes metín o gol que meteu o equipo en UEFA ou que salvou o equipo de descenso, deixo o fútbol e ao día seguinte me miran no mesmo sitio, na mesma grada e nin hola. Xa. É cruel, pero é a realidade. Pasas de todo a nada en isto. Ali non. Porque eu 10 anos despois me invitan a ir a un partido e me teñen ali no estadio firmando autógrafos 2 horas antes, que eu digo, esta xente está tola. Porque respeto non é algo como que entras aí en ese... Isto foi parte deste club, foi un xogador que nos adoramos de alguma maneira, que está mal, que non se pode adorar a nadie, non? E menos a un futbolista. Pero entres en ese sitio que para eles é sagrado, o mundo do fútbol e os xogadores e a súa cultura e sabes, meus fillos, pero este meu pai, que fai esta xente? Claro, normal, tampouco viviron eles. Claro, entonces como que lle sorprende. A min pareceme eso, o sea, do fútbol inglés moi bonito, ou ao mellor, non sei se che pasou, pero vin casos de repente, pues, volve despois de X anos e danlle directamente o micro para que fale que agrada. Sí, a mí mo fixeron, eu, madre mía, eu ahora aquí outra vez, 10 anos despois a falar, e digo, non poñer estes cortes de vídeo, por favor, estás ali nervioso falando. Thank you, Ipswich fans. Sí, claro, ao final eles queren ese, sabes, que fales con eles, porque síntente parte deles. Claro, que a verdade que é bonito, joder, porque ese acercamento que ahora os clubs españoles están logrando coa grada é bonito. O Celta, a verdad que hoxe en día o Celta está facendo cousas moi ben. Como cambiaron as cousas en a tua época. Sí. Volveronte chamar nesa época de Ipswich para, oye, Pablo. Nunca xamais volveu falar o Celta contigo para volver. Nin tiñan por qué, claro está, a ver, marchaste do Celta, para eles estás facendo algo malo, sabes? Inda que tuvera todas as razóns do mundo, bueno, sabes? Claro, ahora que dis o de xuicios e demais, claro. Pues, entendo. E ao final non é... Eu son aficionado ao fútbol, o Celta
deume moitas cousas. A xente do Celta que estaba na base, os adestradores, os compañeiros, para min iso é oro. Eses recordos, os compañeros que eu tuven. O Celta está por encima de calquer persoa. Que pasa? Que a min hubo 2-3 personas no club que me fixeron sufrir moito, que eu estaba mirando unha realidade que eu decía, wow, que despois o Celta queda, a institución queda e eu fun o malo da película. Porque eu notei como a prensa, como a televisiones deixaron de falar de min, no, empezaron a falar mal de min. Por qué? Pois porque o fútbol funciona así. Non lle teño ningún rencor a nadie, pois porque eu non son unha persoa de ter rencor, pero hai xente que prefiro non mirar directamente. Por sorte, esa xente xa non está aí, por sorte. E eu agora, desde fora, sin ter nada que ver con eles, non teño ningún problema en reconocer que hai unha presidenta que está facendo increíble, un adestrador que é outro nivel en todos os sentidos, é un medio centro que te cagas, e unha afición que é a hostia, porque antiguamente, podemos decirlo, non pasa nada. Na miña época a mí me miraban os xogadores estranxeiros e me decían, joder, Pablo, que quiere esta gente, que vamos 0-0 e están silbando en la grada. E era verdad, era un Celta que quedaba en competicións europeas. Ahora sí, minuto 80, 3-0, Rianxeira. Oxe non, oxe hai unha xente xoven de 40 anos para baixo que dá igual que gañen, que perdan, son fieles e teñen esa identidade, que iso é a hostia. Que importante. Que é a hostia. E iso é gracias ao traballo do club, da presidenta, do aficionado que vai e farán cousas millores e cousas peores, e iso pasará en todos os lados. Pero fai 30 anos había un club, facía negocio, o aficionado tiña que ter un amor infinito ao club e atragaba o que tragaba, e había algúns que o tragaban, pero había outros que se daban cuenta de que eran empresas, non eran clubs de fútbol, pensando un pouco na xente. E agora siguen sendo empresa, pero se cuida moito máis o aficionado, e iso é algo que agora está moi ben, está claro que está moi ben. E bueno, chegou a hora de marchar de Ipswich e voltar a España. Como se deu ese regreso, neste caso, a Málaga? Pois, bueno, un pouco a simple razón miña de decir, bueno, si teño opción de voltar a España, gustaríame voltar e probar. Primeira división. Sí, a verdad que, bueno, tiña moitas opcións para poder seguir ali no fútbol inglés. Premier, algunha? No, sino chama atención, seguramente... porque sendo un goleador en Championship e tan querido en Ipswich e un xogador importante, pues... Tiña moi boas opcións na Championship. Que pasa? Que eu tamén a meu axente lle decía, quero voltar a España. Entonces tampouco el non se preocupou de buscar opcións na Premier. Igual podía velas, non o sei. E non estabas ben ali ou que? Estaba moi ben ali, pero era como 4 anos en Ipswich, vamos a probar algo distinto, non? Sí, a pesar de que estaba moi ben, a verdad. E máis, fixo no Málaga, estaba en primeira, as 2 semanas de estar na pretemporada, falaba coa muller e dicía, mima, isto é un desastre, cambiamos Championship por un equipo de primeira división, este club é un desastre comparado ca masa social que ten o Málaga. Sí, campos de entrenamiento desastrosos, agua fría, cousas que pensas que despois do que eu tiña en Inglaterra entre o ano 2000 e o 2005, pensas que chegas a España e non vas a ter eses problemas. E o Málaga en ese momento esperándote, o que é un Málaga como un club xigante, era desastroso en ese sentido. Era desastroso. Joder. Debutas en Liga xogando 6 minutos. ¿Dónde? Acordaste? No. En Balaídos, sí. Balaídos. Sí, como foi o recibimento da afición? Como si non xogara, como si nada, non pasara moitos anos. Sí, pasaron 4 anos e indiferencia total. Ou eu non notei, igual algún silbido, algún aplauso. Ni unha nin a outra. Non teño ese recordo de decir, como te podo decir así outras cousas máis concretas. Te podo decir a de as 2 semanas, decirlle a miña muller, duchas e tal, iso teño super consciente, cambiando un equipo de Championship por unha da Liga. E recordas o 5-0 ao Betis con doblete de Pablo Couñago? Sí, ese recordo un pouco máis. Pero ao final o ano foi totalmente lamentable. Lei concursal,
empezaron a haber problemas coa directiva e ao final íbamos ben na Liga, porque eu recordo primeiros 10, 12 partidos, íbamos sétimos, octavos, pero ao final empezaron a deixar de pagar e si recordo moitísimos problemas e coa Liga Concursal pues, aí se liou unha moi grande e ao final empezas a preocuparte máis do que é o tema económico que lle pasa ao club donde vamos a acabar que de competir. Sí que sigues competindo e xogando, pero foi un ano duro, a verdade. Sí. Bueno, Málaga tiñades un equipazo, ¿no? Duda, Arnau en paz descanse, Alexis, Diego Castro, Alexis Ruano, un grandísimo amigo do celtismo como Salva Ballesta. Salva Ballesta. Que tal con Salva? Era un pouco máis veterano que a ti, non? Tiña 3 anos máis. Bueno, pouco fachilla. Debía ter 25, 26 anos. 26, non me considerei nunca, bueno, veterano cando xa tes 35, sí. Aí no choco e tal. Exacto. Aí era o único momento que pude decir, bueno, aquí son veterano. Ainda que non queira, o son. Sí. Ali seguía sendo un medio rapaz, non? Sí, joder. Pero sí que rápido se identificas nos clubs, nos equipos, os veteranos, vos e os que van de veteranos e non tamén. A verdade que non me gustaba actitudes, non? Actitudes e como trataba a xente xoven e a verdade que, bueno, non era... Sí. Coincidimos no campo, aí vos sempre buscas o mellor para o equipo, pero non tiñamos nada que ver fora do vestuario. Aí no vestuario tiñamos un grupo moi majo. Sí. Duda, que era o mellor disso. Era o mellor. Que zurdo. E ali estuvo castigado, non sei por qué, non sei se foi... Dudarían del. Foi algo... Era a broma, A pillei. Eu creo que foi por algo do contrato que despois marchou, pero ao final, claro, o equipo iba tan mal que acabaron metendo. Era o mellor de... Bueno, despois sí que... Ainda non chegaron ao jeque, claro. Despois pero estaba Fernando Sanz. Sí. Estaba Fernando Sanz, que foi un pouco... Deixou o fútbol, se meteu na Liga Concursal, e aí, bueno, un pouco engañaos todos, porque hai que salvar isto, tal, e despois fixeron as triquiñuelas, nos deixaron sin pagar. A Liga Concursal beneficiaba moito aos clubs e pouco aos xogadores, aos adestradores e aos acreedores. Pero bueno, foi un ano malísimo, nos levamos unhas amistades boísimas, que tiñamos un grupo de la hostia. E máis concreto, o grupo que este ten miga, este grupo. A ver. Un catalán, un vasco, un madrileño e un galego. Ostras, un chiste, un chiste, Sí. Iñaki Goitia. Sí. César Navas, Antonio Hidalgo e Pablo Coviñago. Antonio Hidalgo, foi o ano seguinte, non? Foi xa en segunda división. No. Xa estaba en primeira. Sí. Desde ese día que coincidimos no hotel, porque mentras facíamos as mudanzas estábamos no hotel, habíamos coincidido na selección española sub-16 e sub-18, compañeros de habitación. Aguerrido, Compañeros aguerridos. Que tal? Como é? Porque actual adestrador do Deportivo da Coruña, Sí, ahora non se pode decir moitas cosas, que é unha persoa moi famosa. Sí, home. No, a verdade que Antonio Hidalgo, tío increíble, conxeniamos moi ben, as familias tamén. Éramos os dous cabezóns, éramos os dous peleóns, discutíamos, os que máis, éramos rabiosos, pero nos queríamos moito e compartíamos a habitación desde o primer día. Estivo en Redondela un par de anos, creo, eu estive en Barcelona. Amistad boa. Algún anécdota así con él? Ahora cerca xa iré desde cena algún día por Coruña. Xa fomos. Non lle levei moita sorte, a verdade que a vez que fun xa me dixo, joder, estábamos líder, viñeche aquí. Sí, a verdade que sí, fun o día de Castellón e a verdade que non creo que queira que vaya outra vez. Esta semana xogan outra vez contra o Castellón. Castellón como anda? Sí, anda. A verdade que me sorprende. Mira que o Depor equipazo, xogadorazos, pero o Castellón que non o tiña... Flipas. Aí en Vaya golazo de Panda en Riazor. Panda. Non, ese non é o do Fabril. Creo que nos estamos confundindo. Pero bueno, teño un congoleño boísimo. Eu pensaba que decías o grito, pim, pam, pam, Da igual, que me metí nun jardín. Estaba Diego Castro tamén, o galego, que despois tivo no Getafe. Estaba no filial. Querías levar a Diego Castro e a César Navas para Ipswich despois? Sí. Como foi eso? Iso foi que, claro, cando
A min descendemos, o segundo ano Sí. de segunda, o club, o Ipswich queríame levar de volta e, bueno, en ese momento o Málaga non me vendeu e eu acabei ese segundo ano e... Con 7 goles en segunda división, sendo importante. Sí, un ano tamén medio duro porque seguíamos co tema da lei concursal, cambios dos donos, 15º, todo o que había prometido non o mirábamos. Un desastre. E cando, bueno, eu sabía que o Ipswich estaba por aí intentando que levarme de volta e eu a verdade que estaba encantado de voltar. Sí, e así foi. E así foi. En ese momento de que eu estaba negociando como voltar e o adestrador era un compañeiro meu, nos primeiros anos fora compañeiro meu e se me deixara o fútbol e se puxera a adestrar, me preguntara por xogadores e eu como eses dous chavales, César Navas e Diego Castro estaban no filial pero xa empezaban a estar no primer equipo, non tiñan, bueno, pues non se sabía moi ben o que iba a pasar con eles, foi unha recomendación. Non era mal, De Diego Castro non fixeron moito caso porque debían de mirar o pequeno. Efectivamente. E despois arrepentíronse porque creo que marchou o Sporting de Xixón e fixo un ano brutal. De César Navas sí que me facían caso, pero era como que veña aquí que queremos miralo antes de fichalo, eu vou fichalo porque vai a ter máis ofertas, porque isto tal. Si recordo que veu, adestrou, xogou un amistoso e en ese amistoso se lesionou. De todas formas, o Ipswich quería firmalo, se fixeron unha oferta, pero chegou o Racing de Santander, que estaba en primeira, con Marcelino do adestrador, e levouse. César Navas non xogara despois no Rubén de Kazán. Premier. No Rubén Kazán. Fixo un ano moi bo en Santander e o Rubén Kazán pagou, non sei, 4, 5, 8 millones. E ali estivo tempadas. E se foi a Rubén Kazán a xogar a Champions League durante 6 ou 8 anos. Sí, sí. Que nesa segunda etapa en Ipswich atopache cun mítico carniceiro. Quen? Roy Keane. Ai, sí, de adestrador, Sí, sí, bueno. Que tal con el? Fala de ti no teu libro. Fala ben. Bueno, no seu. O sea, sí, no seu libro, na súa autobiografía, porque, bueno, debe ter ganas. Cosas de Roy Keane. Sí, cosas de Roy Keane. A verdad que a min a primeira vez que me dixeron non daba crédito, digo, pero este home co que foi, donde xogou, que carallo de necesidade de falar de min, non? Pero claro, marcáchelo, si fala de min, despois a prensa ven a min para que fale del. Entonces, bueno, pues sí que eu cando el chega ao Ipswich, ti fíxate como son as cousas, se ti miras os números dos partidos que el chega, eu xogo todo con el. E xogo ben e meto goles. Sí que é certo que despois hai unha pretemporada que eu volvo a pretemporada e lesionome, e tiña unha lesión un pouco rara, que cóstame recuperala. Entonces el pensa que eu veño lesionado de España da pretemporada, das vacaciones. Entonces el xa se volve loco con que eu estaba lesionado. Cando recupero empeza a xogar e tal, pero xa el había perdido o encanto primeiro que tuveramos, o había perdido. Entonces despois sí que a tempada vaille mal a el, vaime mal a min. Sargento, bueno, acabamos enfrentados, tuvimos unha discusión moi dura porque bueno, eu tamén non me calei, mandoume xogar co segundo equipo. O ali cando hai xogadores que están lesionados, pois é normal ir co filial, pero cando vas co filial é para xogar, e el fixo a propósito de poñerme no banquillo, mandándome con reservas. E el fixo a propósito ir ao acabar do partido, despois de haber xogado apenas 7 ou 8 minutos, ir ao vestuario a buscar un enfrentamento, e veo a buscalo. Criticoume como que xogara 5 minutos e que xogara andando, como que, claro, veño ao filial, posme no banquillo, que pensas? El veu a buscarme e encontroume. En ese momento eu me levantei e lle dixen que o problema que había no club era el, e que era o problema era el. Entonces el como que se sorprendeu que eu me levantara, e a todo isto en inglés, Claro. Imagínate, a saber o que eu lle decía. Díxenlle que era o problema do club era el, e que era un entrenador malo, e que este club non iba a ningún sitio mentre el fora o entrenador. Utilizaches a palabra da F.
Esa era así. Sí, non? Así. Todo o rato. Entón el veu hacia min e intentou de pégame. E eu lle dixe, no, pégame ti, que eres tío que estás vindo, nos separaron, Cara. e a partir de aí a mí me apartaron, e, bueno, me fun a Crystal Palace cedido, porque me quedaba só ese ano, entonces foi como unha cesión, me fixeron unha entrevista, meu amor incondicional por o Ipswich, por o club, por toda a xente dali, e a pena de que ahora estese adestrador e tal. Multáronme por falar do meu club, me multou, Sí. claro, pero dentro do régimen podía multarme, tuven que calar, acabou o ano, aos 3 meses o votaron, e anos despois fala de mí no meu libro, entón eu aí xa puiden falar e soltar e decir todo o que realmente pensaba. Como calificas dun ao 10 ao bo de Roy Keane como persoa? Como persoa sinto isto de que sintes pena por algunha xente, ¿no? De que dices ti que no fondo sinto que é un pobre miserable, que ten todo para ser feliz en canto a unha familia, o sustento económico para poder ter unha vida familiar e plena, para min é un infeliz da vida, porque vive parado en ese momento de que ele era Dios no Manchester e está endiosado, e ao final o fútbol te vai poñendo no seu sitio. Entonces, igual que lle pasan a moitos excompañeros que eran estrellas no mundo do fútbol, e cando deixas de ser futbolista deixas de ser estrella, a non ser que seas Ronaldinho ou Xavi ou algún que son sempre icónicos, pasas a ser esa persona normal que xa eras cando eras xogador. Entonces hai moitos que o levan moi mal, e el o leva moi mal, e a min iso no club cando íbamos por os pasillos e tal, a xente no club me daba as gracias. Thank you, Pablo, thank you, eres la primera persona que es capaz de enfrentarse a Roy Keane e tal. E digo, tío, aquí estábamos todos hasta os huevos. E eu acabei explotando como podía haber cavando gaqueira, sabes? Sometía moito a xente, era moita presión, era moi ditador, era moi tal. E bueno, ao final o tempo deu un pouco a razón de que non iba a ser entrenador, porque ele era todo así, acabou sendo axudante e acabou pois fora de ser adestrador, porque ao final iso non existe na cultura fútbol, non? E a verdad que dame pena, porque vai de simpático bueno, se o vedes na tele e cae ben porque fai esa gracia a broma e tal, pero eu sei que realmente é unha facha, é toda unha fachada. É a típica persoa que dice quero máis a meus cans que a miña familia. E está moi ben querer os cans, pero querer máis a teus cans que a teus fillos ou a tua muller fala mal dun ser humano, creo eu, creo. Pode ser, sí. Que sentiría un fillo se escuitas iso? Me é máis fiel un can que meu fillo. Hostia, que os cans son fieles, pero hostia. Sí. É un debate para outro día. Pero bueno, Roy Keane é un tema aparte, podemos facer un libro del. Sí, xa vexo, cuidado. Podría ir a Inglaterra e decir, oye, podo contar unhas cuantas cosas de Roy Keane? Pois forreste, Pablo. A verdade é que sí. O do Crystal Palace que estás... Porque firmas, xa dixeches, cedido na 10-11 no Crystal Palace, tamén en segunda entendo que o ser o Crystal Palace quedastes 12º, que é a súa posición habitual. Estaba aí Crystal Palace. Sí, viñan de sufrir, de tamén un cambio de problemas económicos, entra unha xente nova que empeza a facelo moi ben, aproveitanse dos xogadores xóvenes que había moito nivel, e pouco a pouco a nova dirección do club empeza a facelo ben. Había certos nomes, bueno, había un veteranazo. Edgar Davids. Que tal con él? Moi ben, a verdade que moi ben, un personaxe, aparte, claro, falaba moi ben o castellano, e a verdad que conxeñamos ben, contoume 4 películas de Barcelona, da Juve, era un personaxe de la hostia. As gafas. Seguía xogando cas gafas, non? Sí, claro, sí, porque él tiña un problema na vista, necesitaba as gafas. Que personaje. Pero había 2 chavales formándose aí que coincidiches un pouco no inicio das súas carreiras. Un é Nathaniel Klein e outro é Wilfred Zaha. Sí, había moitos chavales, a verdade que deses dous que dices que bueno, foron nombres moi grandes na Premier League, non? Sobre todo un, non? Sobre todo Zaha porque era nivel tope.
nivel top. Sí que foi moi xoven para o Manchester, non? Porque eu penso que estuvo ali como 2-3 anos, Sí. ascendeu, e no ano do ascenso de Championship foi ao Manchester, como que pasaches de xogar na segunda ao Manchester, non? E sí que aí costoulle máis, despois volveu ao Crystal Palace e Foi leyenda. foi Ahora está leyenda. en Montreal, creo, ¿no? Non Sí, sei. está Pero bueno, nos Estados Unidos. era Sí. deses xogadores que cando os miras a adestrar foi como que wow, isto é outro nivel. Sí. Qué guai. Outro chaval Klein. acaba no Liverpool, que dices ti, Tuvo cuidado, lesións, sí. tuvo lesiones, Southampton, pero xa era un xogador máis normal. Claro. Zaha era dos Burrada, top. claro. E despois, con 30 anos, acábase a túa estancia no fútbol inglés e decides dar un paso curioso, porque pasas 2 anos primeiro en Vietnam e despois 2 anos en Hong Kong. En Vietnam, ¿no? Sí, foi un e un. Foi Foi ano e un un ano. porque aquí temos o nome do equipo vietnamita, pero a min das Iso é Dong imposible. Tam Long An. Sí, sí, foi un pouco unha película de... Por que? Pagaban ben? Sí, Tiñan que pagar pagaban ben, sí, pero pagaban máis en Inglaterra. Sí. E sin embargo, A experiencia a foi, pesar de ahora realmente te diría, tiña que haber seguido en Inglaterra, tío. Non eras consciente do ben que se está en Inglaterra. Sí. Pero claro, xa eran 4 anos, 2 en Málaga, outros 4. Era como vamos a probar algo Un distinto, cambio de aires. non? Moi Un cambio de aires. pero era moita Está quentada, mal feito. Ahora diría, sí, Pablo, como non seguiches 4, 5, 6 anos máis en Inglaterra? Pero non foi o tema económico, porque seguramente o que me pagaban en Vietnam me hubieran pagado en Inglaterra, pero era por ese cambio de vamos a conocer Vamos a ver Vietnam. a conocer mundo. Eu me encantaría ir a Vietnam, Vietnam é un país Chulísimo, espectacular, ¿no? Para ir de vacaciones, a cultura e a xente dali. A idea non era ir a Vietnam, pero saliu esa opción, estaba Malasia tamén, estaba China, ao final saliu esa económicamente pues, a experiencia e fomos para ali. Aí fuche xa, imagino que a túa muller ou... Sí, miña muller e meu fillo. Que Xa pasa estaba, que claro. sí, bueno, a miña muller acompañoume sempre a todos os sitios, a todos. E máis, algún deles que vendrán máis adiante, fomos máis por miña muller que por min. Pero sí, A a Hong Vietnam Kong. eu cheguei ali os primeiros meses estiven solo, despois xa chegou el con meu fillo, que en aquel debía ter 4 anos así. Despois fun a Hong Kong, ali naceu o meu segundo fillo, aventureros tamén. O sea que muller, ten sí. nacionalidade No Kichi. No. Hong Kong que é China ou é unha especie. Cando eu cheguei É complicado, é complicado. Sí, é É moi complicado. É complicado, eu aí non estou en esos términos, pero Metíaste nun Hong jardín, Kong era medio china, medio británica. Claro. Despois Claro. xa deixou de ser de británica para ser medio independiente, medio china. Vívese moi ben en Hong Kong, ou por lo menos cando eu estiven ali, había un montón de españoles, siga habendo. Hong Kong é espectacular a nivel de país, o fútbol está crecendo. Non falamos nada de fútbol, é o nivel ali iba sobrado, non? Hai que Sobrar xa non vas porque xa hai unha edad, pero bueno, sí que estábamos no equipo grande, había un montón de españoles, un par deles galegos que seguro que conocedes. A ver. É que eu non mirei nada do equipo vietnamita. Pues non mirei nos nada. informastes. No. Quen estaba ali? Estaba Dani Avalo. Dani Cancel. Dani Cancela, vale. Claro. Claro, en tanto... En Kichi estuvo 10 anos, 11 anos. É verdade. Ostras. Pero Dani Cancela tamén estivo en China, non? E así, ou non? No, ele estuvo sempre ali? creo, Vale, pode ser. estuvo máis de 10 anos, habría que preguntarlle, pero estuvo máis de 10 anos ali, pero españois ali no estaba Losada, el chino Losada tamén. Que se foi do Lugo para ali, sodes moi xóvenes. Sí, Sigue por ali en Hong Kong adestrando. Entonces había galegos e moitos españois ali, entonces creceu moito a liga porque esa xente que chegou de España axudou moito a desarrollar os clubs e a xente ao final acaba firmando onde ficha ben. E aí que pasou? Porque estabas xa pensando un pouco en apartarte do fútbol profesional, digamos, ou... Sí, bueno, eran oportunidades, eu tiña esa inquietud de conocer países, o fútbol me daba esa oportunidade que te pagaban e por encima coñecías. E algunha anécdota así... Eu que sei, algunha anécdota choque cultural gordo desto de... Comida. En Vietnam, unha boa. A ver. Primer partido estou reserva da alineación, os titulares se van para o vestuario e os reservas tal, eu miro que van para ali e vamos, eu sigo o suplente tal. Salimos do estadio, imagínate a típico
bar de pueblo, de aldea, con Sí. terraza de sillas de plástico, tal. Vamos a tomar un café, tal. Eu, como? Sí, home, somos os suplentes. Bueno, Como eso non pasa como- nin Iso non pasa nin en terceira, casi, que un pouco No, no choco un pouco. Nin en terceira Iba a decir, en regional. terceira Bueno, eu autonómica, no claro. choco un pouco tipo de, bueno, Sí. non sou titular, vou Un a tomar café. un café, Eso vale, sí, pero a sí. nivel salir do estadio, sentarte ali nunhas sillas baixiñas de plástico, Sí, tal. va. E ali tomar o café, e o compañeiro do ao lado, pitillo, e digo, Pitilleros, se eu. saco unha foto de aí, Son tal. pitilleros os vietnamitas. Sí. Sí, pitilleros e bebedores. Bueno, bebedores son en todos lados, que parece que está súper normalizado. Aquí no beber é o normal, non? E ti, neses ámbitos, nada, Na- non? Nunca che molou. Nunca son Mellor. por convicción propia, non? Ahora que podría beber e podría fumar, Xa. está súper normalizado, parece que hasta que ahora chega meu fillo que non fuma e bebe, hasta parece que está mal. Como non? Pero como? Non, home. Está mal, parece que sí, a verdade, é un pouco así. Ya, Verdad, de miña época xa pasaba, como que fumar era guai, Sí, non? e o de beber tamén sí que E é o moi de beber social, tamén, iso é verdade. sí. É raro Sí, que alguén a non presión beba. social. Exacto, entonces é como que vivimos en un mundo que está tolo, pero é así, é así. Sí, sí. Entonces, bueno, hai que aguantar. Despois desa aventura asiática, chega a hora de volver a casa, volver a Redondela. Como se viviu esa volta? Noticia bomba na vila, eh? Como se dá? Porque... Nada, se dá que eu xa tiña, pues, creo que estaba preto dos 35. 34 niños. Nada, bueno, equipo do Pobo, adestrado por un amigo, Liáronte. Liáronme. Estaba esperando a ver algunha opción que podía sair de outros países, había equipos de segunda B que me estaban insistindo, eu estaba esperando por esa de fora e digo, bueno, pues mentras espero de fora, xogo no equipo do Pobo. Fua. En terceira, está. 18 partidos, 17 goles. Que animalada. É unha burrada, porque... Bueno, non sei, estaba Gerai Couñago. Gerai é teu... Non é nada teu? No. Eu pensaba que sí. Moi bons amigos, éramos, bueno, o Couñago é porque somos da mesma, temos familia na mesma aldea, non? Ah, amigo. E aí somos todos couñagos. Pua. Marca outros 14 14 goles, que despois iría contigo a Finlandia. Pero, que? Esa terceira que dá de sextos, tiñades un equipazo, eh? Non podedes metervos en playoff, pero temos apuntado os nomes dese equipo. Que animalada. A min pareceme, sí, moi... Lucas Puime, Javi Pazos e Robert Fernández, que apenas xogaban, Caloi, Ángel Bastos, Cortegoso, Curri. Curri que é? É que a Curri coñezo eu persoalmente, que estivo... Curri, extremo, rápido, Sí. sacamos moito jugo aí en Rondela Sí, con sí, Curri, sí. Os mellores anos eu penso que foron os Sí, dali, non? sí, despois ele foi... Estaba Robert tamén, o segundo adestrador de clave. Robert Fernández, Sí, que Robert apenas Fernández. xogaba. E é curioso. É que tiñamos un equipazo. Eu penso que está mal que o diga ahora, está mal, pero se eu xogo desde principio de temporada nos metemos en playoff seguro. Claro, porque non só ascender nunca sabes, pero que nos quedamos a un punto, a dous. Un pouco, Eu creo que un empecé a pouco xogar máis. en outubro, novembro, despois algunha lesión, algunha tarxeta, bueno, no, tarxetas tampouco moito, pero sí que estuve en algunha lesión e despois que, bueno, saliu a opción esa de Finlandia que eu non quería ir, pero bueno. Marchaches, eh? O Pero- PK35 Vanta Senior. No, primeiro foi Honka. Honka O Honka, primeiro. é Sí, verdad, primeiro foi primeiro. Honka. Segunda división, final. Primeira. Primeira? Uf. Sí, primeira finlandesa. E que Frío, tal? Un ex compañeiro que comigo no Ipswich e que vente pa aquí, mándame xogadores, non quería ir ninguén, Sí. non quería ir ninguén. É que Finlandia... Pois ven tú. E a muller, pois vamos, no, en serio. Foi cousa da túa muller, sí? Tal cual. Me está pedindo Shefki, que era o adestrador, que lle mande para ali un par de xogadores que si coñezco, que estén Ainda se nivel dixe de túa terceira, muller, ainda xou eu. No. E a muller, por que non vamos nosotros, tal, Finlandia tiene que molar, los niños, la educación, Buah, que liada, el inglés, en serio, tal. Pues, O que dice miña muller é sagrado. Sí. Que manda, oye, que vou, pero levo un par de xogadores comigo. Como? Bueno, tráete un. A Gerai. A Caloi. A Caloi primeiro. Caloi. Fumos, o disfrutamos, o equipo tuvo problemas económicos, non sei que, non sei canto, e foi cando despois
non vamos á Jonca, acabamos indo ao Pecavanta, tráete a máis españoles e a quen queiras. Mima, levas a Mateo Míguez incluso. E aí xa viñera Gerai a Jonca e tamén vai Mateo, e adestradores E É que eu flipei cunha Hai máis, cousa, porque despois. cando estaba preparando o xogo, que despois iremos aí, mirei na plantilla do Pecavanta e na do Jonca e había, sin exagerar, 50 nomes. Sí. igual é tamén por tema de filiales No, Claro, poñían a todos xuntos e eu vin pero aí bastante 50 español. personas que digo... E galegos e xente que pasou polo fútbol. E agora eu, un pouco a raíz non sei cantos españois habían pasado hasta que chegamos nós, pero nós cando empezamos a ser na Liga había moi pouco, e penso que os anos despois empezaron a ir españois ali, porque ao final tes que adaptarte ao clima, si que a tempada empeza marzo, abril, acaba en outubro, os meses duros estás de vacaciones, porque nos finales de outubro xa nos viñamos pa aquí, Non ves o sol, novembro, decembro, que son os meses duros, xaneiro non estás ali, ou cando xa voltas a pretemporada, dices ti, no, que frío en pretemporada, tal, digo, no, todo o contrario, campos cerrados, calefacción, a todo trapo, ali pasei máis calor que en calquer sitio onde haya entrenado. Que heavy, Ostra. Te adaptas. Eu, a verdad que foi unha experiencia super chula, levei xogadores para ali que viviron experiencias de fútbol profesional como Caloi, Gerai, Mateo, adestradores que tamén pasaron por ali e que bueno, eu intentaba axudar a xente de meu entorno a que tiveran oportunidades dentro do fútbol profesional. Sí, señor. E despois regresas a Galicia, xa con 37 anos, fichas en Cangas de Morrazo, no Alondras, e vas con tamén vai Gerai. Jacobo Montes, Couñago, que é o entrenador amigo meu, Moi que amigo, teño non? que acabar ali, entre comillas, porque o Choco xa non tiña fichas, que era o irmán de Jacobo, que era Marcos, porque Claro, se os non o irmáns normal Montes, se non o normal é que eu xogara no Pobo. Entonces, claro, vas ali. Marcos, que viñera de vacacións a Finlandia, se botaba as mans a cabeza dicindo, pero como os vades a ir agora e xa non teño fichas? Porque iso era xa coa tempada empezada. Fas unha Porque boa ali tempada, estaba empezando a acabar a tempada. Sí, Marcas 11 goles en 21 partidos. Sí. Un hat-trick incluído aos Pontes e un El doblete ao doblete ao Berga. Berga. Bueno, sí, pero o equipo no, incluso iba mal, sí que teño opción en xaneiro de irme ao Barosa, que estaba en pretemporada, me sabía hasta mal deixar un equipo estando mal, acaba a tempada ali, nada, e o último ano sí que xa Marco xa me dice, ahora sí. Retiradiña no Choco, na Ahora casa, sí que xa Que te- bonito, Que final tan... E tamén Sí. con equipazo, oitavos... Sí, brutal. empezamos mal, a tempada foi dura, despois a nivel persoal foi ainda máis dura porque as lesións xa caían moi continuas, pero sí que había bo equipo, Buah, xente xoven, hai aí un dianteiro que Antón Escobar, que A para min Kenya, era o lliño direito que Sí. a mí me parecía me parecía no, o está demostrando, pero Estivo aquí, Antón, moi bo chaval, a verdad que me levaba moi ben con él, intentei axudar e bueno, a verdad que eu creo que tiña que estar en segunda. Correcto. Creo que ten nivel para estar en segunda. Estaba aí ca culto a ver se entraba e ao final, mira, tirou polo proxecto do Racing de Ferrol. Sí, a ver, que está aínda, que é un xogador que é xoven, entre comillas, non é Sí. maior, gustaríame ver no fútbol profesional porque creo que ten nivel Sí. para o Sí. fútbol profesional. Estaba tamén Chiqui. Chiqui tamén, Sí. moito nivel. Eu recordo xogar contra Chiqui en segunda regional, a Copa Federación, e ele estaba ali e digo, este chaval Buah, hai que escandaloso. fichalo xa. Xa ves. Que de segunda regional a terceira división hai moito salto. A primeira semana entrenando era Chiqui de Volaba, sí. Óscar Comis, Caloi, Berto, que había falaremos. moi bo equipo. Ronald, sí. Puime... Félix. Un equipo que molaba, Sí. E chegou ese momento da retirada, temporada 17-18, bueno, supoño que foi algo orgánico, que xa tiñas medio... Sí, a verdad que acabei xogando os últimos partidos, xogando ben, o último partido que na terceira foi contra o Compos, o meu último partido foi Compos, Aquí en Santiago? aquí en Santiago, gañamos. O equipo que lle marcaches o teu primeiro gol en segunda división. Sí, Ve correcto. que bonito, Pero no,
ao final acabei retirándome na Lomba xogando a Copa Federación contra, non sei, habría que mirar aí, era un equipo de preferente. E gañamos, a verdad, tamén marquei meu último partido. Que bonito. E a verdad que foi bonito, foi emotivo, estuvo chulo. E tamén é bonito que agora está teu fillo Iago seguindo os teus pasos polo Choco. Sí, está meu fillo Iago. Juvenil, teño que dicilo por aquí, tamén meu fillo André, que tamén claro, dice, claro. Tamén. Que máis meu fillo pequeno. André, máis pequeno, ainda infantil, pero él tamén dice, que estaban falando solo de Iago e tamén estou aquí, tranquilo. É Vamos mellor a André, darte. é mellor André. Son os dous moi bons. De que? Porque non xogan, Son son os dianteiros. dous, no. Iago está ahora mismo reconvertido a dianteiro e a verdade que ante a falta de dianteiros en todas as categorías pues, está facendo bastante ben, a mí me está a sorprender bastante. Ten A xenética. Ten cousiñas do seu pai. Home, espero que sí. A melena, sí, a melena no. Non lle deixas poñer melena. Sí, pero él non quere. Eu estou aos dous para que deixen o pelo largo e o pequeno menos. O pequeno vai sempre co pelo rapado. É curioso porque a peluquera sempre me dice non coñezo a ningún neno que sempre quere levar o pelo rapado. Non quere tonterías desde... Nada. E a veces un muletxito así un tal, pero no, eu digo, pon aí un par de rayiñas. Cando era pequeno, digo, no. Cando era máis pequeno sí, pero ahora no. Que crack, André. E André que é? André xoga de medio centro, de 6. Como Miguel Román. Como Miguel Román, sí. Bueno, Miguel Román tamén xogaba de 8, non? Sí. E agora... Hai que decir, non? O sea, ahora estás traballando un pouco aí a historia, é que é curiosa a historia que tes con Miguel Román, non? Queres contala ou podes contar, non? Sí. Estamos aquí que cuidado, que vamos a facer un non sei. Nos vamos a ir de tempo, pero bueno, sí, a ver, deixo o fútbol. Sí. Alberto Suárez, compañeiro do equipo, adestraba categorías inferiores no Choco. Pablo, vente comigo ao corpo técnico, tal, segundo entrenador, tal. Digo, no apetece, déxame descansar un pouco do fútbol, tal, non sei que. Falo coa muller. Como no, meteste aí, tal, anímate. Oye, Tomas decisións por ti, sí, tal cual. Todas as miñas decisiones veñen detrás da muller, así que estás aquí, seguirei tomando. Estás aquí pola túa muller? Non lle contei, a verdad que lle sorprendeu. Estou aquí por tua insistencia. Xa, a verdad foi un pouco pesado, teño que admitir. Eu te dixen que sí, e bueno, tardou un pouco, pero sí, tiñamos ganas, Sí, me costa ir a Vigo, imagínate ir a Santiago. Xa. Non cabe dúbida. Bueno, por onde íbamos? Miguel Román chegas Miguel Román, ao final Alberto sigue insistindo un pouco máis, miña muller xa había empuxado un pouco e ao final, pues, bueno, veña, eu sou un adestrador, tamén, veña, botote unha man, e tamén estaba Hugo Álvarez, que tamén está ahora adestrando os cadetes do Celta, e fixemos o grupo 3 e o pasamos en grande, a verdade que foron 3 anos no juvenil. O segundo conseguimos ascendelo gracias un pouco ao COVID. Íbamos a imposto de ascenso e, bueno, estar aí. Sí. Bueno, a raíz de haber xogado esas 2 primeiras tempadas en Xuvenil Nacional, fixéramos 2 anos moi bons. O primeiro ano a época da Vicín, de Davo, que está no Ibiza, de Samu. Tipazo Davo, un fenómeno, eso é oro. Oro. Sí. É oro. Do pueblo tamén. E o segundo ano, pois, xa non era o ano del. El xa era senior. Tiñamos un equipo, penso que un pouco peor, pero de currantes e a verdad que o segundo ano foi un espectáculo. Xente que saiu un grupo fantástico, competíamos moi ben, gañamos moito partido e chegou o COVID e ascendimos. Bueno, ao ascender, pues, claro, pasábamos a División de Honor e, claro, a División de Honor así como en Xuvenil Nacional ti tes que andar a chamar a dos xogadores para que te veñan, en División de Honor se te ofrece todo o mundo. Bueno, nos tiñamos un listado grande de xogadores que podíamos fichar e un deles era Miguel Román, porque nos recordábamos a ese regordete co número 10 melenitas do Rápido de Bouzas. E foi un dos xogadores cos que falamos e que ao principio costou, pero ao final acabamos metendo no equipo. E a primeira semana adestrando foi como, wow, aquí hai 4 ou 5 moi bons, pero hai un que é outro nivel. E pouco tardou en ir en voar. Sí, que pasou despois con él? Como porque empezáchelo a levar? Eu non estaba metido no mundo da representación para nada. Pero sí que era meu terceiro ano que estaba bueno, axudándolle a Alberto, estaba moi cómodo, estaba moi ben, pero chegou unha oferta dunha empresa de representación para empezar a traballar e lle dixen, bueno, eu empezo,
coa condición de que me deixes acabar os 5 meses que me quedan co equipo e a partir do Bram xa empezo a traballar con vos. E foi un pouco así medio broma de, pero xa teño un, pensando en Miguel Román. Digo, bueno, se vou a xunto de Miguel Román e lle digo que vai ser o seu representante e que vai xogar fútbol profesional, pues o que me dixo a primeira vez que falei con él, que me dice, que dices? Xa. Bueno, foi así un pouco a broma de, bueno, pues sí, mira, tal, isto que... Un pouco de broma, pero eu mirando as condicións que el tiña, non? E a verdade que, bueno, despois el puxo moito de súa parte. Puxose fino. Xa se puxera fino. Xa. Foi das poucas persoas que no COVID adelgazou en vez de engordar. Todos engordamos, non? Estando na casa 2 meses. A verdade que sí. Porque eu realmente foi como, ostras, este non é o chaval que eu recordo de Bouzas que viña regordete. Sí. E, bueno, eu penso que, bueno, el o dixo en algunha entrevista, non, de que non se miraba no fútbol, non con 18 anos ti xa sabes, un chaval que está na canteira Celta desde os 15, 14 anos está pensando en ser futbolista. Un chaval, meu fillo que está no Choco, pensa que quere xogar a fútbol no máximo nivel. El no último ano en División de Honor xogaba porque lle gustaba o fútbol. E mírate. E bueno, acaba a tempada, fai un ano moi bo, mete 7-8 goles, xogaba de todo, de 6, de 8, de 10, o poñamos de todos lados, tiraba faltas como nadie, e era outro nivel. Vai a Pontevedra coa expectativa de fago pretemporada. Filial, incluso. Sí, ou terceira, e a semana, oye, contrato. Digo, wow, claro, normal. Xa. E despois, pois nada, fortuna... Houve aí opcións incluso de outros equipos, ti sí. Aconselláchelo como crías que era o mellor e... Sí, a verdade que, bueno, eu aconsello pues, as vivencias miñas, el tamén ao final decidiu el tiña moi claro que o tema Celta lle tiraba moito e bueno, despois se foron dando os pasos hasta chegar ao Fortuna e eu penso que Claudio tamén xa o conocía e bueno, que te vou decir que xa non se pades todos do que está facendo ahora mismo, porque eu te son sincero, o falo con ele, o falei xa varias veces e decía, é o mellor. Tú sabes que el sabe que eu tiña máis fe que nadie, el o sabe, porque decía, joder, que cando yo decía eu, nin el o creía. Ahora incluso a min sorprendeume estes 3 meses. Tremendo. Pois pasamos a preguntas da audiencia. Veña, dale. Está, fixémoslo aí como super coordinado, ¿no? Home. Estaba todo preparado. Sí. Efectivamente. Pois comezamos con Kebar 7, que pregunta: ves que os xogadores que salen agora son peores que na túa época? En que invertía o tempo un futbolista da túa época? Home, eu penso que, a ver, habré que preguntarlle en que invirten o tempos da hora, non? Pero penso que un pouco no mesmo, non? Andar no Instagram. Bueno, redes sociales non había, pero da miña época xa empezábamos coas consolas. E as consolas, a PlayStation era... A Play 2. Darlle ben. Dáballe. Eu vin por aí que xogabas cos teus fillos incluso. Sí. Ahora, que pasa? Que eu pasei de abusar de meus fillos a que eles abusen de min. Claro. Entón, eu agora xa non xogo. Home, claro. É o clásico. Lei de vida. É lei de vida. Ahora intento xogar un pouco a Clash Royale, porque aí da gano. Ollo, aí esa nota é boa, Sí, é un... É un guilty pleasure. A mellor Pablo sabe o que é un guilty pleasure. No, aí non chego. Pero que son fan de Clash Royale desde que comenzou, sí. Así que levo máis de... Este sí que é o guilty pleasure por antonomasia. Moi enganchado a Clash Royale. Ahora son máis de Brawl Stars. Recomendo. Xoguei a Brawl Stars, non me gustou tanto. Xoguei con meus fillos, xogo con eles de vez en cando, gáñame moi fácil. Claro. Paso ao que gaño eu. Claro Royale é máis... É máis aí, bueno, un pouco de estrategia, pensar. E todo comenzou en Finlandia, con meu fillo pequeno. Bueno, claro, Finlandia é a terra dos creadores de... Correcto, de Clash Royale. De Clash Royale, de... Clash of Clans, os Angry Birds. Angry Birds, que todo está ali por Angry Birds, dali de Helsinki. O rollo que foi, fillo, vamos a comer. Espera que estoy jugando. Digo, no, dai a pause. Que non se puede. ¿Cómo? Partida contra outro, trae, pum, pam, pa min. Come ti que eu vou a xogar.
Que grande. Máis de 10 anos xogando, Hostia. Non estou orgulloso, ainda que un No, pouco está sí. guai, está Un guai. pouco sí. Daba ya a play, é algo que Clash Royale, sempre tío. teño esa curiosidade. Como foi a primeira vez de verte nun xogo, nun FIFA, nun PES? Foi como, wow, tío, isto non me pode estar pasando a mí, sabes? É como, ao final te habitúas a todo, non? O primer cromo de Panini, o primeiro tal, é como, bueno, te habitúas, non? Pero é sorpresa, meus fillos agora xa están habituados, pero claro, de vez en cuando, cromo de mi padre, claro, e a xente, os Claro. amigos, e tú salías en el FIFA, e eu, sí, claro, Claro. A ver, é como calquer chaval que de miña época si estuviera vivindo iso, non? Que ao final... E no... Probablemente eu teña nos cromos a Pablo Coñago. Eu teño álbumes desa época históricos Claro. que veñen impresos. Eu de cromos, Sí. incluso, da liga e así. Bueno, ao final é como un sono, non? Cando eres Sí. un crío que tal e Sí. chegas a esas cousas. Pero incluso tamén, claro, nesa época o PES, que nombre che terían? E a saber, sí. E aparte desa época era Tounago era o ou que algo pegaba así. duro, non? O FIFA non Xa, era malo, correcto. entre comillas, con Sí, perdón, a que despois se comeu e agora FIFA é FIFA Sí, e o sí. outro xa desapareceu, non? Xa non hai nin FIFA. E fútbol, chamase, Sí. o PES. Bueno, temos unha de Poldo _baixa Amado que di: despois da bota de ouro, podías esperar algo máis da túa carreira? Eu penso que sí. Eu penso que despois de que te miras aí campeón do mundo, bota de oro, tal, sempre, inda que, joder, tuve en boa carreira, sí. Sí. Podía chegar a máis? Eu penso que Claro. sí. Aquí di un Carlos _baixa 1978. Crees que houberas triunfado nun dos grandes de España? É que é unha pregunta tío. tan... A ver, Xa. a ver, eu nunca me considerei un crack de como para estar nun grande de España. No. Ahora, creo que sí que en ese perfil equipo medio podría ter máis carreira, máis equipos, xogar máis. Penso que sí, realmente. Creo que tive unha carreira boa, que podía haber sido mellor como esa pregunta. Sí. Que pasa? Que tampouco... As expectativas. No, e o entorno a min tampouco no sentido de que eu iba... como decirlo? Non sei, eu empecé a gañar diñeiro moi rápido. Entón, ao final... miña muller, que sí que era entrena, vai xinasio, cuídate, e eu decía, si metes goles sin ir ao xinasio, dices ti, pa que vou a ir? Pero cando non empezas a meter goles, eses cuidados, eu xa deixei de telos, te acomodas, tes o primer fillo, e dices ti, meu fillo xa é máis importante que o fútbol. E as preferencias, tal, e o fútbol, cómete. Correcto. Creo que podría haber chegado a máis se tuvera... xente detrás que igual mo decían e eu non lles facía caso, non Sí, sei, sí, sí. porque ao final a culpa Sí, é dun mismo. Entendo. Sabes, eu esta pregunta é boa, gústame porque penso que dentro de que tuve unha boa carreira podría ter mellor, pero me acomodei e non lle fixen caso a miña muller. Entendo Vamos a ver que non lle faz caso. Xa te digo, por iso a partir desa empecé a facerlle caso. Joder. E me decía, pero joder, é que eu recordo, tío, non se pode decir porque está mal, pero bueno, para que aprenda si algún xogador xoven Sí. quer aprender, a nos concentramos, hoxe en día tes que estar unha hora antes do entreno, non só en primeira división, en segunda e en Sí. primeira ref. A nos facían estar media hora antes. Eu chegaba ás 10 menos 5, medio dormido. Claro. Está mal. Tiña que haber chegado como chegaban outros unha hora antes, ir ao xinasio, darte un masaxe, tomar o café tranquilo, tal. Daba igual, se salía ao campo e metía goles, decías ti, pero si isto vale, pero iso te vale uns anos, despois chega un momento que tes que alimentarte ben, Sí, tes que sí, tal, sí. e eu iso non o fixen durante moitos anos, porque me iba ben igual, porque ganabas diñeiro, e porque só mo decía a miña muller, entonces o resto non lle facía caso. Joder. Pois xusto a seguinte pregunta era de Juan Amoedo. Cambiarías algunha decisión que tomaches na túa carreira sabendo que sabes hoxe? Xa Quedou contestaches. respondida. Sí. Sí, era esa falta de ambición. Despois tes anos vos que o ano do Choco o disfrutei, era como sabes, miña muller decía, te cuidas máis agora que xogas gratis no pueblo que cando, Xa ves, sabes, e dices ti, está mal, pero volver ao Choco me sacou ese neno de dentro, sabes? Entonces, Claro. a decisión que tomei a peor que tiña que haber tomado era a opción de ir ao Brighton cando me chamaron para ir ao Brighton, que estaba en League One. E me ofrecían un proxecto que non mo creín. Anos máis tarde iría Andrea Orlandi, É que era esa época. Era antes que Orlandi. Estaba Claro. Gustavo Orlandi. Poyet, o entrenador. Vente, teño 10 para ti.
e me veo o Crystal Palace, tiña un estadio que era un desastre, que era aquel que tiña a pista de atletismo, que eu iba a xogar, fora a xogar unha vez en Copa, ven que te ofrecen 3 anos, que tal, eu estaba queimado de Inglaterra, esa foi a que digo eu, buah, chaval, porque pasaron estadio nuevo, ascenderon, eu xa me imaginaba co 10 en Champions League, e con 3 anos máis, pero era o rollo de, levo moitos anos en Inglaterra, quero algo novo, me veo o Crystal Palace, que era outra categoría superior, foi eso de decisións, tampouco te podes... No, claro, non me podo, pero como sí, la pregunta, exacto, te arrepintes, non me arrepinto porque non nos podemos arrepentir sabendo do que non todo, sabíamos, pero esa decisión, se a pudera cambiar, sería esa. Sí, señor. Despois temos unha de... Dios, acaba de ser un choque para mí bestial, ver a Pablo Couñago e André Orlandi o mismo equipo, bueno, por un Orlandi ano... chegaría despois, sí, claro. Eu xoguei contra el no Swansea, que foi outro club que me quiso, estaba no Quispar Rangers, o adestrador o portugués, que me chamou 20 veces e non lle fixe caso. Joder. Me quiso levar para o Swansea, eu estaba ben no Ipswich e ao final para que chegara Roy King. Pero o Swansea tamén era o Swansea español de Sí, de Ángel Rangel. Sí, de todos eses. Se fora o adestrador español e entrara o portugués non me acordo. Paulo Sousa, joder, campeón de Europa. Vale, sí. Un tío espectacular e non lle fixe nin puto caso. Tiña que, lo siento, Paulo Sousa. Seguro que estás escoitando isto. Non pasa nada, Eros. Caíuse unha camiseta. Temos unha de Alex Kaiser que di: na finde, estando cos amigos, preguntámonos que será da vida de Pablo Couñago. Nada, era solo por comentalo. Porque despois temos outra de Curros 16 que di: lembraste daquel día no ñan da Estrada falando do fútbol que máis nos gusta? Grande Currín. Supoño que estarías no choque, fuche xogar a Estrada ou algo así e falastes con Curros 16. Non sei se te acordas. Non o creo. Non sei que... A verdad que non me acordo. E que máis temos por aquí? Pero bueno, que a pregunta cal era a de anterior? Sí, a de a que me que será da vida vida de Pablo Couñago, xa o saben agora. Ahora xa o saben. O curioso ¿no? é que de repente, estás aquí. Eles preguntándose, que será de Pablo Couñago? Sí, porque a verdad que en redes sociales prácticamente nada. Non teño, sí que tuve un Twitter porque no club que tuve en Finlandia pedíronme facer Twitter para ter un pouco de repercusión e tal e cual, e dixen sí, facer o que queirades, pero deixei de usarlo, bueno, o usaban eles máis que eu. Estou totalmente a favor das redes sociales, pero ben usadas, se usan mal. Entonces, bueno, estou mellor sin iso na miña vida discreta e tranquila Pareceme ben. E para terminar temos unha de Mar_Rafael 11, Martín Rafael, o mellor sonache. Sí, claro. Quen protesta máis os árbitros, ti ou o teu fillo? Mame, iso... Ja. Meu fillo, a verdad que non protesta nada, a verdad que sí, ¿no? Que é moi bo, moi tranquilo, nada que ver co Pablo futbolista, que era demasiado aburrido, e pídolle disculpas a todos os árbitros. Vinagres era protestón era pesado. Que pasa? Que cando había algún árbitro que me decía Pablo, por favor, non protestes, ou igual tenía razón, e como, bueno, si me iba a dar a razón, vale. Cando non me falaban ou cando poñían tal, e cando eu me envenenaba máis. Sí, pero señor. Bueno, a verdad que era moi pesado, bueno, cos compañeros, pero había un Pablo dentro do campo que non reniego del porque tamén fun o que fun gracias a ese Pablo, pero había outro fora que era totalmente distinto. Sí, señor. Pois agora pasamos ao Furancho Furiño. Pois imos xa co Furancho Furiño, esa parte da entrevista onde xa che fixe un spoiler de que vai haber un xogo, e onde tamén pois vemos un pouco o teu lado máis persoal. E comezamos pois cun hobby de Pablo Couñago. Un hobby, pois durante moitos anos gustoume moito a fotografía. E agora, o deporte en xeral sempre me gustou, pádel e bici de montaña. Xogas ben ao pádel? Creo que sí, son zurdo. Eres zurdo? Sí. Eres zurdo de man? Joder. A ver, me defendo. Estou no equipo do pobo. Sí. Podíamos botar un partido cando vayamos por Redondela, Efectivamente, cando queiras. Vale. Veña. Vale. Botamos aí. Eu son de tenis. Eu arbitro. Tamén xogo a tenis, tamén xogo a liga do pobo.
Non queres que che diga a frase mítica de Joaquín, a de non has cogido unha raqueta en tu vida, eres... No, sí, de pequeno iba a clases de tenis e agora todos os verán xogo cos meus colegas e de feito no Aeroclub provei no Aeroclub de Santiago unha pista de terra batida de tenis é a mellor experiencia deportiva da miña vida. Senticheste Rafa Nadal por un momento. Vuelas, en plan... Eu quero probar, non provei. Eu tampouco. Empecé a xogar a tenis cando me retirei. Gústame, estou na Liga do Pobo, 2 partidos ao mes. Guai. Pues... Este mes non se pode xogar. Evidentemente. Esta sí porque é cuberta. A vantaxa desta. Sí, sei cal dis. Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? Hai moitos, non? Pero, a ver... É difícil, sí. É difícil. Me vou a miña infancia con Casapaco, unha copa que ganamos sendo infantís ou cadetes, ese primer recordo de gañar unha copa contra un non sei que equipo era, foi bestial. Primer momento coa selección de Vigo, coa selección galega, coa selección española, eses momentos teño recordos. As primeiras veces. As primeiras veces. Primeira vez en Balaídos, con gol, ese non se esquece. Momentos en Ipswich cando te empezan a cantar. O primeiro partido de Ipswich non teño un pouco o debut, pero cando, hostia, que é a min, a meu nome o que cantan, sabes? Que guapo eso. E o peor? Os descensos que te marcan un pouco. Sí, os descensos así, por sorte non tuve ningunha lesión grande, entonces sí, os problemas dentro dos clubs administrativos, pero sobre todo cando estás no campo, cando sintes que descendes. Un ídolo da tua infancia? Ídolo... Eu adiviñei, non é? Sí. Risto Stoikov e Ronaldo, máis un pouco máis adiante, non? Pero o primeiro foi Stoikov. Cal é o teu guilty pleasure? Que eu creo que quedou respondido antes. Sí, o guilty pleasure é algo que che gusta e a xente non pode relacionar contigo, non che pega aparentemente. É o Clash Royale. Sí, non fai falta nin que responda. Vale, pois non respondo. Quedou moi claro. Sí. Tremendo. Non teño pinta de xogar o Clash Royale. A Clash Royale. No, a verdade, a min sorprendeu moito. De que teño pinta, a ver, claro, que é difícil, xa, no? Pero non te faz a sí. idea de... Claro. Pero bueno. Teríamos que coñecerte máis todavía, a pesar de que sei quen son os teus ídolos, pero... Cal é a túa comida favorita? Comida favorita... Fish and chips. No, esa no. Esa horrible, no. que horrible. Pero bueno, da época que te empezan a facer estas preguntas, cando en Inglaterra sempre decía pollo al limón. No que arroz con arroz con pollo tal, e me gusta moito e sigue gustándome moito que miña muller, que son pesado con miña muller, é como que, pero como dices? Como se chama a túa muller? Lara que é unha fenómeno. Lara. Sí, saúdos a Lara. El pollo, el pollito, el pollo. Como cantaba Coque de la que se avecina. Cal é a maior ensinanza que che deron? A maior ensinanza, pois mira, ao final todo o mundo, sabe, cando eres xoven, non, a todos sempre nos van dando ensinanzas, os pais, os irmáns, os amigos, os entrenadores, das cousas que me dixeron moitos e que sempre me gustou e quixen sempre facer respeta e sé humilde. Cousa de Manolo, eso? Cousa de Manolo, cousa de miña nai, cousa de Rafa Saiz, cousa miña persoal, non? De respetar, ser respetado, respeta e ser boa persona, non? Que tampouco é tan difícil. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Pero por anécdotas. Moitas, non? Algunha cando comenzas que parece que todo é divertido hasta viaxar, cando xa levas 6 viaxes de autobús estás hasta o cu, pero foi moi divertida a viaxe que fixemos a Punta del Este, porque era invierno pechao aquí. Recordo ir a xogar contra Francia a finais de xaneiro, ano 98,
98? Sí, por aí, 98. Mundial, non? Mundial. 99. Cando foi? No, Cando 99 foi no Mundial. O Mundial Mundial 98, Francia 98. Mundial de maiores, decides? Sí. 98, Francia. Foi, pois, teño recordo, penso que fomos a xogar un sub-21 contra a selección francesa e despois nos invitaron a absoluta, fóramos a Saint-Denis que estrenaban a España de Raúl contra a Francia de Zidane. Estar ali no campo mirando o partido a non sei que grados había, pero é como se me dixeran que había menos 20. E dese viaxe, dese partido en Francia de París, nos fomos a Punta del Este. 20 anos, 19 anos, non tens ni puta idea o que pasa no outro lado do mundo. Levabas os chándal. Chegamos ali, era Bran. Claro. Ti imagínate 2 semanas en Punta del Este, Brasil, dun lado para outro, Bran, e vacaciones, e Iñaki Sáez que nos deixaba facer e desfacer, foron unhas vacaciones, máis que a xogar un torneo. Que guai. Foi brutal. Dios. Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? A maior celebración, non sei, que son moitas, non? Pero claro, que te podo decir máis que ascendín estando nun hospital, foi unha putada. O Mundial foi unha celebración de la hostia. Sí. Sabes, unha que recordo de la hostia de celebrala coa familia, cos amigos. O día que Vítor Fernández me dixo que me quedaba no Celta. Teño ben marcado esa fecha. Despois da Intertoto, porque estás aí na Intertoto e dices, a ver se a terceira vai a vencida, non? Pau que despois foi, xa, que tristemente, pero esa fecha teño ben marcada na Madroa, cando todo o mundo, a ver se este ano cando me dixo, te vas a quedar no primeiro equipo, a recordo, non? Foi unha celebración de ahora vou para casa e vou a celebrar coa familia e cos amigos, non? Que guai. A que 3 compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? Isto que por divertidos, non? Ou por o que queiras. O mellor gustache a tranquilidade de Punta Cana. A ver, a Punta Cana vaise por la tranquilidade, verdad? Sí. É o que máis se busca. A ver, chegabas a outros Punta Canas. Podía dicirte moitos nomes que non vades a coñecelos, non? Pero bueno, un pouco os que coñecedes me levaría a Colsa, seguro, porque sempre tuvemos moito feeling. A Hidalgo. A Hidalgo tamén podría levarmo. Está claro que non falo eu que sea a persona máis divertida do mundo, porque son un tío moi tranquilo, non? A Xavi é moi simpático. Xavi Hernández. Me imagino mai nunha tumbona tranquilamente, tomando. É bromista, é dos que dá porro con Xavi, Sí. Crees que se atrevería a vir aquí ou podemos ya facer en catalán? Facemos ya en catalán, Escolta. Si vamos a Barcelona, nunca se sabe, media horita igual os dá. Si, no, sabes, mira, o grupo non había WhatsApp de nosa época, claro, ganamos o Mundial, intentamos facer o típico, un ano, a Federación fixo unha celebración, fomos ali un ano despois, unha entrega de non sei que, tal. 5 anos, hai que xuntarse, sí, bueno, cada un xogando, imposible. 10 anos, hai que xuntarse, sí, imposible. 11, 12, 15... 25 anos fixo no 2024. Correcto. Pois de repente grupo de WhatsApp Mundial Sub-20 o organizar a Xavi empezar a meter contactos que tengáis. Eu tiña o de Xavi, o de Colsa, o de Coira e 4 máis. Sí. En 6 horas estábamos todos. Estaba Casillas, estábamos todos. Dani Aranzubía. Todos. Non te podo falar mal de nadie. Te podo falar millores dos que tiña máis, sabes? De Salva Ballesta. Salva Ballesta non estaba. É verdade. Tranquilo, non estaba. Marchena, un fenómeno, un tío de la hostia, un fenómeno. Varela, todos. Yeste, Xavi, Gabri, Bermudo, todos. Aganzo, David grupo de la hostia. Entonces, claro, fixemos o grupo de WhatsApp, joder, cuánto tiempo, ya tocaba, 25 anos sin vernos, non sei que. Venga, partido, organizamos un partido contra AFE donde queráis. Donde queremos, Ibiza. Nos fuimos... Claro, donde queremos. A ver, ¿dónde vamos a querer? Ibiza ou Marbella, hai dos opcións. Pues fuimos o primeiro ano a Ibiza e o segundo a Marbella. ¡Pam!
O seguinte en Redondela. E saliu o tema de Redondela, dice, que vamos a ir a Redondela? En plan, pois hai que ir a Redondela. A Santa Mariña. Bueno, habrá que buscar unha a ver, non podemos vir agora aquí porque quedamos mal, non? Sí. Bueno, tampouco queremos que veñan no Bran porque despois xa nos veñen xa estamos moi saturados. Que nos deixen como estamos. Eu teño a anécdota de ir á selección con 16 anos. De onde eres, Pablo? É dicir, a ver, son dun pobo que se chama Redondela, non o vais a conocer, pero bueno, a cidade máis cerca que teño é Vigo. Pois eres de Vigo. No, Vigo, onde queda Vigo? Pero hijos de... No ano 95, 96 a xente non sabía onde estaba Vigo. Falaches cuns... Pero iluminaron a ben. Falaches con xente que non tiña ni idea da vida. De vida. verdad que isto é verídico, que decía, hostia, non podo decir que son de Redondela. O decía, non, son dun pobo que está cerca de Vigo. Vigo... Polo Celta de Vigo, joder. Bueno, pois, te fíxate como estábamos, ainda non habían nacido. Xa, bueno, xa. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Nun campo de fútbol extraño, non sei, a de sair esa de Vietnam, a de Vietnam esa é brutal, non? Pero así situación extraña non teño recordo máis que iso, non sei. Como queres que te lembre o fútbol galego? Como non sei, non necesita lembrarme o fútbol galego. Como un xogador máis que pasou... Que xogou na selección galega. Que xogou na selección gallega. Que se me esquecera, Sí, que ben fiado, E que quixo xogar na selección gallega porque cando estaba en Inglaterra non podía ir porque nos cuadraba temporada. Nos cuadraba máximos partidos, entonces fíxome ilusión ir cando poden ir. Estaba no Málaga e cuidado, non te lesiones, tal, e aos 15 minutos lesión. En Riazor, unha pena, pero bueno, sí que xoguei na selección de Vigo e na galega e na española, a verdad que, bueno, fixemos aí ese pleno. Non está mal. O adestrador que máis te marcou? O adestrador que máis me marcou para ben Mate. Javier Mate, un gran. Javier Mate e Rafa Sáez tamén na selección que me levaba sempre e que tamén lle teño moito cariño. Sí, señor. Por último, que obxecto de fútbol gardas con máis valor? A ver, guardar... A verdad que guardo moitas cousas. Camisetas, botas de que xogaba, as medallas, que teño algunha, a bota de ouro, o balón de... E poñémolo aquí, así. Pois mira, era boa, Ostras, esa... Está bastante queimada, Por que te ríes? Sufriu moito en Nigeria, sufriu moito. Sufriu moito. Aquí. Non vale furar a bota de ouro. No, quitaríamos o banderín. Claro, quitaríamos o banderín. No, o banderín que aí pega ben, tío, todo pega, todo pega. Pois sí, o primer trofeo que teño da Xunqueira, que se xoga fútbol sala con vallas, non sei se estes algunha vez en Redondela, hai un torneo de fútbol sala no Bran. Nunca funtan abaixo. Está, pois tes que vir que está chulo. É broma. Está chulo. Primeiro se xoga durante un mes, categorías desde 3-4 anos hasta 14-15. En agosto os senior. E hai vallas, o balón non sai, está moi chulo, está moi chulo. Si facemos un equipo de NVF para ese torneo? Claro, de aí... Xogamos contra Pablo Couñago. No, eu levan anos querendo que xogue, pero xa non estou para iso, levo un golpe aí e rebento por 3. Iba a decir, fichámoslo nós. Seríamos 5 más 2, más Pablo... A ver se eres capaz de ir a xogar un mes inteiro ali, igual me convences, pero xa sei que non vas a ir. Queres me levar al Redondela a toda costa. Bueno, o que queda claro é que tiveches unha carreira espectacular, que eu creo que polo menos o meu sería un soño, pero serías quen de saber que compañeiro é polos clubs nos que pasou? Xogamos a volta ao mundo en 80 equipos. Dicímosche a saga de equipos dun xogador e tens que intentar adivinar quen é. Encántame, Eros. Eso sí, vámoslo facer a inversa. Desde o final da carreira hasta o principio. Eso me fastidia, me dame toque, pero bueno. No, é o mesmo, non? Sí. Colorado Rapids. Xa sabe quen é. Home, pode ser, sí. A ver, sigue dicindo. Vitoria. De Brasil.
Hostia. Aí jodécheme. A mí xa me jodeche. Sigue. A ver si. Internacional. Ten que ser un brasileiro. Xa sei quen é. Sí. Na seguinte adivinades. Betis. Betis. Ese Edu, non? Edu, Hostia. efectivamente. Como sigue? Celta? Celta e Sao Paulo. Cetas. Por eso, empezar polo final. Claro. Empezar polo principio máis Sí. máis sinxelo. Bueno, a ver, dalle. Nástic de Tarragona. Aí acabou. Aí acabou. Vale. Valencia. Vale. Murcia. Uf. Perdínme. A ver, Murcia. sí. Unha cesión tontiña desta, seguro. Valencia. Foi adestrador, verdade? Sí. Aquí en Lugo. Sí. Tenerife. Hostia, xogou comigo ou xoguei contra el? Contigo. Según Transfer Market, contigo. Probablemente selección, sub. No. A ver, sigue. Creo que foi nun clube. Tenerife, Recre, Ah, vale. Foi no Recre. Curro Torres. Sí, hostia, claro, pero... Claro. E Sí, Curro E Torres. despois Valencia. Claro, Sí, moita sí. cesión de Curro Torres. No, carreira que fixo, o chaval, sí, Sí. Curro. Bueno, chaval daquela, claro, éramos todos chavales. Claro. ¿Dónde está adestrando? Estivo sei. no Lugo. Estuvo pero- no Ligo, estuvo donde o mirei eu que coincidín con el. Non sei. Non sei onde está agora. Creo que chegou a estar no Numancia tamén. Sí, pode ser, sí. Sí. Vale, Curro Torres, tío, hostia. Derby Country. Acabou Derby. Vale. A ver se sacas algunha solo por último. A ver, aquí xa te podría decir, pero non sei se acabou aí. Digo. Da Revent. A ver, Logo día foi- rápida. Empezou no Ipswich, Sí. o Charlton, Tottenham, Sí, o equipo de Inglaterra, o Sunderland, Bo chaval, Aston tío. Villa, Fulham, Aston Villa e Derby County. Moi ben. Bo chaval. A ver, seguinte. Crystal Palace. Acabou Crystal Palace. Ou sigue. Sigue. Ten que ser... Vale, pues, claro. o Nathaniel Sí, Klein, sí. Crystal Palace, Sí. Southampton, Liverpool, Bournemouth, Crystal Palace actualmente, que volveu Non xoga despois moito. de... Sí. Bueno, está xogando máis, Lesionouse Darwin Muñoz, como é? No, Dani... O lateral colombiano, No, vaya, pero Muñoz. está... Bo xogador, Sí, está no Crystal Palace. E por último, Perth Glory. Sí. Sí. Getafe, Sporting. Bueno, ese sí que foi compañeiro, ¿no? Sí. Pero claro, él estaba Era moi noviño. no Málaga B, sí. Da casualidad que era galego Diego tamén. Castro, Sí, Diego Castro, efectivamente. Que eu xa sabe, esa sí que sabía que no último Sí. equipo pasou moitos anos. Que está? Sigue en Australia, sabedes algo dele? Nin Non o idea. sei. Bueno, pasamos as preguntas clásicas. Pasamos senón, ás canto preguntas levamos? clásicas. 7 horas. Carai. Bueno, vamos ás preguntas clásicas que xa estamos terminando e tes que marchar comer, Pablo. A primeira é, cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita vida ou morte nunha habitación pechada e sin armas? Mima. Xogaches en Inglaterra, Se xogaches que eso contra xa vos animais curte. ali. Finlandia. É unha pregunta clásica que Pero facemos. animal de Un animal. Podes decir a Roy Keane, por exemplo. Ese conta como animal. Eu creo que esa pelea a gañaría, Ti? Coa rabia que tendría en dentro. Claro. Mira que eu pouca rabia levo dentro, pero Ese día- ese home me sacoume De quicio, O totalmente. sea, logo, o peor. Contando que lle gañas a Roy Keane nese momento, hai que ir a por algo que non se viu en Non Vale Furar. Pero mira, te digo que Roy Keane parece moito e ao final nada, Corderito. Pode ser. Sí, faime caso, que sei. A ver, teño que Sí, dicir lo un digo animal. sobre Roy Keane. Seguimos con Roy Keane. No, eu non o dixen, o dixestes vos. Mira, Contamos a Roy Keane como animal, bueno. A ver, sí. Non sei, un animal ao que gañaría, non sei, Mira, depende. a media está nun can. Home, o can depende, hai algúns que sí que Claro. podría ganar, pero hai outros que igual xa me... Logos máis tolos, creo que díxose un toro, díxose unha vaca, Antón Escobar dixo un tiburón. un tiburón, un cocodrilo. Home, si en unha habitación sin auga, Foi inteligente. tamén. Ah. A ver. Tamén que a metan aí e que me den a mí media hora para entrar, non? Para que quede sin Hai pouco díxose No. un jabalí. un jabalí, me cago en Dios. Ti que dis? Non sei, eu Mállate, Pablo, ti o que queiras. Queres ir a asegurar?
Home, pois eu gustoume a do tiburón, gustoume. Pues, é un pouco trampa, pero vale. Tá Quedamos aí co quedamos tiburón. aí. Caquenlla. Logo, algún equipo polo que nunca ficharías? Algún equipo que nunca ficharía? A ver... Que te pasou? Que dices, a quen? Pois vamos a decir o Norwich. O Norwich City? Norwich City porque The Canaries. o derbi que vivín con máis intensidade, non? Porque, por desgracia, co Celta non puden vivilos, e os dali se vivían e estaban moi ben. Que guai. O equipo ascensor por antonomasia, Sí, tío. A parte ao Depor non lle quero mal. Tampouco Claro. que era eu tal, que sempre detrás do Celta, pero que Pero este Norwich aí, que se joda. Pero Norwich que se joda. Sí, Que se señor. joda ben, Timo jodido. Pukki, moi bons xogadores. E a última, finlandés. E a última, Sí. para rematar xa, que sería se non tiveras sido futbolista? É a pregunta que fixemos durante o podcast, pois. Pois non o sei, pero espero que algo relacionado co fútbol. Tendría que ser algo relacionado co fútbol e... Nunca o pensaches ti así en plan de decir, que sería? Que tería sido? No, porque tuve a sorte de que con 16, 17 anos xa estaba aí. Entonces digo, bueno, menos mal. Xa. Salveime de cando tengo unha anécdota que foi algo que dixo Henry, Sí. que gustoume moito, non? Con esta pregunta. Ti, se non foras futbolista, que hubieras sido? Que dixo? Estaría na cárcel. Que va, non sei. Futbolista. Futbolista Sería- sen exercer. Exacto. De primeira regional, de preferente, de terceira, pero sería futbolista. Pois eu tamén. Sería futbolista. Tendría que despois traballar do que me tocara, pero Thierry. sería futbolista. Gústame. E gustoume moito. Digo, pois Henry, esa... Collo pa min. Collo pa min. Moi ben. Pois agora, antes de acabar, dati por aí, temos Temos unha... un regaliño para ti. Para ti, para que poñas a lado da túa... Ole. Abro, non? Sí. Podela poñer ao lado da túa cara. Sí. Buah, ou podo tomar o café con ela, non? Claro. Tamén, Así non te ves, porque imagino que tomas o café ca taza ca túa cara do Ipswich. No, se te son sincero, No. esa as teño guardadas, pero teño unha do Ipswich, azul. Pois xa ves. Non sei por qué, pero na casa peleámonos por collela. Ten algo que gusta Sí. tomar o café con Pois ela. seguro que esta tamén lle gusta Esta aos está teus moi fillos, chula, a Lara tamén, así que Moitas gracias. para ti, para que disfrutes do Chulada. café. E nada, decirche que esta charla foi espectacular, encantounos Un auténtico placer, Igualmente. E grazas por vir, que Nada, un redondela, A segunda parte xa sabedes onde toca. Sí. Si Nun queredes campo de segunda, fútbol. si queredes Nun segunda campo de parte, fútbol. non sei o que podemos facer na segunda parte, pero si a Un queredes, retiños ou alguma cousa así. temos o campo do Choco, o campo de Casapaco, que xogaba en moitos campos, temos moitos a onde ir. Está feito. Ou incluso un pádel. E un pádel, pádel. por suposto. Gano vos fácil, pero bueno. Bueno. Bueno, Nah, é broma, é broma. Xa empeza. Hai que Habría que ver. No. hai que Eu son respeto, Despois van a caladiños ver, eu son máis como Roy King. No, eu no campo me transformo, pero fora é perfil baixo e xa Vale. veremos. Eu só sei que mellor. no tenis, si meto primeiro saque non me dá resta ao cabo. No tenis. Home, non te jodes. Bueno, Carai, entonces tens que sacar duro. Saco... si yo Teño meterá, metido algún meterá un de cebollazo cada aí. 100, pero Claro, bueno, esa cousa. vale. Vamos a despedir o vídeo, que senón, nada, a xente gracias por velo, que deixen comentarios como recordan a Pablo Couñago, seguro que hai xente que o veu xogar incluso en Balaídos. Sí, que Pouco, pero Xa, bueno. pero seguramente. Eso, que Que nos sigan en todas as redes sociais, que lle den o botón do hype, o like, o retweet, o follow, a todos os botóns que se lles poida dar. E nós aquí seguiremos, como sempre, a semana que ven, falando do fútbol, Que máis? nos gusta.